Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno correspondente ao 25 de xuño de 2025. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión, que foi a do 29 de maio de 2025. Se non teñen ningunha cuestión sobre a acta, dámola por aprobada por unanimidade. Vale, grazas. Segundo punto, de acción de conta das resolucións da alcaldía segundo expediente da sesión, que tiveron acceso todos os grupos. Grazas. E o terceiro punto é expediente modificación de créditos 1/2025. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 19 de xuño de 2025, adoptou o seguinte dictamen: que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 1/2025 na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito, de acordo co seguinte resumo por capítulos. Importo total da operación 50.226,24 euros. Que se expone este expediente ao público mediante anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia de Ourense por prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o devandito prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo de un mes para resolverlas. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Partido Popular, resérvanse para o Pleno, PSOE, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor secretario. Quenda para os grupos. En primeiro lugar ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Nos repetimos o dito en comisións. Nos vamos a abster, como non pode ser de outra maneira. En todo caso, vamos a pedir tamén, e supoño que se nos dará o expediente dunha das obras que vai incluída nesa modificación, e xa advertir, como advertimos en comisións, que visto o estado de gasto na metade do exercicio, rematando xuño e comezando xullo, é moi probable e debería ser obrigatorio que o Goberno vaya pensando en novas modificacións orzamentarias, porque algunhas partidas, se as queren levar a cabo, son claramente insuficientes e outras, evidentemente, son claramente difíciles de executar, co cal a previsión do orzamento por parte do Concelleiro e do Goberno non foi a mellor posible. E, en todo caso, como dixemos en anteriores modificacións, a pesar do que facía e decía o PP cando estaba na oposición, que en redes e en prensa prácticamente armaba unha campaña de descrédito do anterior goberno, dicindo que a modificación era un fracaso da previsión, nos en absoluto o creemos, senón simplemente unha ferramenta de goberno que lle dá flexibilidade justamente a esa acción de goberno, e nos así o abordamos con toda naturalidade. Eso sí, reiterando a advertencia de que non vai a ser a última se é que queren executar as partidas que prometeron nos orzamentos. O noso voto vai a ser abstención. Moitas grazas. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, boa tarde a todos, a xente que nos está vendo e a que nos poida estar seguindo. Pois nos tamén vamos a votar a abstención. Dende logo, non é unha cantidad moi elevada, 50.000 euros, pero bueno, nós pensamos que hai proxectos moi importantes para Ribadavia que se están quedando sempre no tinteiro, e bueno, non menoscabamos, por suposto, todas estas obras e melloras que veñen aquí. Bueno, melloras son as da Rúa de Portalaxe e a do Lavadoiro de la Fonte de Santo André. Despois xa falamos tamén en comisións desa redacción de proxecto, que eu, ou entendera mal, pensei que realmente xa había a subvención concedida para ese proxecto, que era de 50.000 euros. Igual entendín mal eu, que era unha subvención específica xa solo para eso. E bueno, no da adquisición do tractor xa se nos dixo que era un tractor novo e que os 21.000 euros que iban ser exclusivamente para pagar o IVA desa adquisición de tractor, que supostamente vai facer falta e vai ter uso. Entón, como digo, penso que
que é unha ferramenta que ten tamén o Concello de facer estas modificacións orzamentarias e que se deberían facer, como digo, para aproveitar cousas que fan moita falta e serán benvidas para Ribadavia. A noso voto vai ser a abstención. Grazas. Grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, nós tamén nos vamos a abster porque entendemos que ao longo do ano hai que facer modificacións orzamentarias, porque se consiguen subvencións, ou máis ben dito, as subvencións siguen saindo con estes criterios de poñer unha parte por parte do Concello, pois evidentemente benvido sexa, e ademais ten que ser así. Outra cousa distinta é a nós outro día nas comisións, porque nós non teríamos ningún problema en votar a favor, co criterio que estamos a decir, pois sería tamén coherente votalo. É que estou mirando por si ao mellor estou mirando eu mal. É que outro día nas comisións, como digo, non nos quedou claro se o programa de mercados excelentes non ten nada que ver entendo eu, co que se falou na anterior comisión de facer un proxecto de 50.000 euros, no que este ten que poñerse unha parte proporcional. É isto. Bueno, pois entón entendemos que este 7.200 e pico euros que ten que poñer o Concello, os 11.000, perdón, sí, está aquí. Vale, ben, en todo caso, para que despois non se nos tache de oportunistas, nós vamos a manter o mesmo criterio que dixemos. A nós nos parece excesivo gastar 50.000 euros nun proxecto, a todas luces volvemos ao mesmo, é que estamos gastando solamente en proxectos, e que se non entendo mal era un proxecto, digo porque non o tiña claro cando se nos explicou, porque tampouco, eu creo que tampouco se tiña claro por parte do goberno, porque dubidaban. Se falou que era un proxecto de 50.000 euros que despois en torno a perto ao millor de unha inversión importante de 1 millón e pico de euros ou similar que podría ser para a Plaza de Abastos. Nós xa dixemos no seu momento, a Plaza de Abastos tuvo quizás o edificio público con máis inversión dos últimos anos, porque non solamente foi unha ou dúas subvencións, foron máis, se cambiou a cuberta, se cambiaron moitas cousas. O problema da Plaza de Abastos non é precisamente que o edificio este en moi malas condicións, ou así entendemos nós. E claro, se vai ir destinado a Plaza de Abastos volver a facer un gasto de 1 millón e pico de euros, dos cales o Concello vai a ter que poñer un 20%, estamos falando dunha cantidad importante, estamos falando quizás de outra cantidad tan importante como a que estamos a falar ou falamos no pabellón de deportes. Home, non creemos que sexa a necesidade máis imperiosa, porque, repito, o que lle pasa á Plaza de Abastos é outra cousa, e se pode conseguir con moitísimo menos cartos. Outros o fixemos e se demostrou que se pode facer. Hai que darlle a dimensión que merece, hai que, ao mellor, pensar un pouco o que fai 10 anos se lle deu impulso, ao mellor agora xa quedou tamén en desuso, e hai que volver a poñerlle cabeza, pero non é un problema tanto de estrutura, senón de como se plantexa o futuro. Esa é a nosa opinión e por eso nos parece quizás excesivo. Por eso digo que nós non teríamos ningún problema en votar a favor se non fose así, pero entendemos porque as outras subvencións, pois xa no seu momento as tuvemos anteriores gobernos, o dos lavadoiros, o tractor no seu momento. Bueno, eu creo que naquele momento creo que só se pagou o IVA, falo de fai moitos anos e falo de memoria, pero creo que só foi o IVA. En todo caso, creo que tamén é só o IVA agora, creo. En todo caso, son subvencións que anteriormente se fixeron e nós non estaríamos sendo coherentes se dixésemos que non estamos de acordo. Pero nesta temos bastantes dúbidas, nada máis. Moitas grazas, Grupo Popular.
Boa tarde, sin máis agradecer o que non haxa votos en contra. Tomamos nota das salvedades do Partido Socialista. Como ben dixo o secretario, unha operación de tesorería de 50.226 euros con 24, que se detrae do capítulo 1 de personal de créditos non agotados, non comprometidos. Adquisición do trator, redacción do proxecto de programas excelentes, mercados excelentes, mellora das rúas intermunicipais en Portalaxe e a eliminación de impactos paisaxísticos no lavadoiro de Santo André. Sin máis, agradecer novamente que non haxa votos en contra e nada, sin. Moitas grazas. Simplemente antes de pasar a votación, unha aclaración respecto ao que comentaban da Praza de Abastos. Vamos a ver, os 50.000 euros é porque o determinaba así a orde de axudas que saca a Xunta de Galicia, determinaba un importe máximo de 50.000 euros. Nos concurrimos, lóxicamente, a ese importe. Nos concederon o total, pero deso o Concello ten que cofinanciar unha parte. Que ocorre? Evidentemente, sacouse a licitación a redacción do proxecto, porque é un procedimento aberto polo propio importe da orden. E xa lles podemos decir que aquí van a sobrar cartos, é dicir, non se vai a consumir esta partida porque axudicouse, creo que está xa axudicado, e por en torno de 30.000 euros, vale? Entonces, pero en todo caso, isto se fai así porque a propia orden así o marcaba, era unha axuda desa cuantía, nos tiñamos que poñer ese porcentaxe, pero nunha vez feita a licitación, os recursos que se van a utilizar son menos, vale? É simplemente para que, porque eu creo que se axudicou a semana pasada, se non me equivoco, non? Sí, creo que sí, semana pasada, sí, por aí, finais da semana pasada, principio desta. Bueno, pois nada, pasamos a votación, votos a favor, 7 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 6 abstencións, queda aprobado, polo tanto. Pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación da modificación da ordenanza de circulación da Vila de Ribadavia. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, a sesión de 19 de junio de 2025, adoptó o seguinte ditame: aprobar inicialmente a modificación da ordenanza municipal reguladora de tráfico da Vila de Ribadavia nos termos que figuran no expediente. Someter dita modificación da ordenanza municipal a información pública a audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que podan examinar o expediente e presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola Corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado plazo, considerarse aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos apro o PP, resérvanse en Pleno PSOE, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor secretario. Quenda en primeiro lugar para Ribeiro en Común. Ben, moi rápido porque xa está todo dito en comisións, polo menos pola nosa parte, e reiteramos telegráficamente. Primeiro, xa dixemos que unha vez máis o Goberno apenas ten en conta as peticións feitas pola oposición, polos diferentes grupos. Tivos oportunidade, levamos 2 anos reuníndonos en comisións de tráfico para abordar melloras. As peticións dos diferentes grupos sempre foron constructivas e a pesar diso se concreta pouco ou nada. E o que se concreta é, na nosa modesta opinión, é para peor. En primer lugar, non concordamos que se expulse ou polo menos se lles retire a tarxeta na zona verde aos residentes que son residentes ocasionais, residentes de fin de semana, e que por motivos laborais, familiares ou de conciliación teñen que estar censados ali onde traballan, que normalmente suele ser Vigo, Ourense, Barbadás, Coruña, Santiago, etcétera, etcétera, etcétera. Por desgracia, temos moitos veciños no casco histórico ou que veñen visitar a familia cando é a súa casa familiar de toda a absoluta vida, ou, evidentemente, viven ali, pero solo ocasionalmente en fin de semana e vacacións. Entonces, non nos parece xusto que se lle retire ese dereito cando son asiduos, é dicir, non son continuos de luz a domingo, pero sí todas as semanas. Creo que é un erro. En todo caso, agardo que esa flexibilidade, na medida que esa peticións por parte dos veciños, que a saberá a ir rectificando por parte do Concello. E unha segunda cuestión tamén para nos importante é o da expansión da zona azul. Zona azul que o PP usou moita demagoxia cando o anterior goberno a quiso instaurar e implementar na Rúa Progreso,
e, evidentemente, cando, despois desas críticas e desa campaña de difamación por todos lados, se demostrou que era un acerto e que a xente estaba contenta, evidentemente o PP, que agora ten a oportunidade de retirar o que criticou, o mantén. Pero o problema é que esa boa xestión que se fixo inicialmente, estamos detectando que hai un uso indebido por parte de algúns veciños e, por suposto, por parte do Concello, que non supervisa o cumprimento desa norma, o que leva a que os coches estén, evidentemente, incumprindo sistemáticamente a norma nesa rúa. O que para nós máis importante, reiteradas veces o noso grupo reclamou que se estendera esa zona azul á zona da Rúa Ribeiro. Falábamos en diferentes escritos alrededor donde está o núcleo de comercios na Rúa Ribeiro, que non é outro que alrededor do Eroski, da travesía Ribeiro, do Bar Ribeiro e toda esa circunvalación, e, sin embargo, o PP non quere concretar. Agardemos que o faga no futuro, agardemos que o consensúe previamente cos grupos e non que faga esa manga ancha que é recoller sin concretar na norma para despois discrecionalmente e con autonomía e alevosía o que irá facer o goberno. Agardemos que non sea así. En todo caso, nos parece unha oportunidade perdida, o dixemos en comisións, para xa concretar dunha vez esas zonas donde, ademais, non só pedíamos algúns grupos da oposición, e que estaba xa previsto polo anterior goberno, evidentemente, sempre que salira ben a primeira medida, que era a da Rúa Progreso. Cuestións electorais non deu tempo a continuar con esa expansión, pero que desde o minuto 1 levamos pedíndoas fai 2 anos que se continuara. Se nos dixo que sí inicialmente e ora na norma non se concreta. Creo que é un erro e que é unha oportunidade perdida. En todo caso, si nos parece chamativo que donde ningún grupo da oposición o reclamou, que a mí me conste, que é no cruce, na Rúa Ribeiro, no cruce, antigo cruce de nenos chamado así, con Rúa Progreso, ali sí se concreta. Ali sí se concreta, por algo será, verdad? Todos entendemos cal é a intención e cales son os obxectivos. Sin embargo, bueno, evidentemente, agora é o turno da veciñanza, se así o quere reclamalo, e se non, evidentemente, os que estamos aquí o intentaremos reclamar tamén coas nosas forzas. E, por último, hai cuestións que, desde o noso punto de vista, son chamativas. Levamos 2 anos, incluso cando teñamos tarefas de goberno reclamando, e é o uso abusivo do casco histórico por parte de condutores. É dicir, non se pode seguir permitindo que xente que simplemente ou non lle gusta andar ou ten outros defectos ou simplemente anda de ruta de bares ande co coche polo casco histórico. Non pode ser. Non estou falando de veciños que van a facer carga e descarga, que así está contemplado na norma e é un uso lexítimo do uso do casco histórico, pero as outras non son de recibo. E é sistemáticamente. Cada vez, ademais, que se achega o fin de semana, isto é unha invasión. Coches que estacionan en plazas que todos saben, a propia policía local sabe, porque eu mismo lle mando fotos. E o digo aquí para que conste. Entonces, o que non é de recibo é que esta situación continúe, porque ao final nos van a obligar aos grupos, polo menos a este concello que lles fala, a proceder a denunciar directamente. E evidentemente a quen faremos responsable o alcalde, señor alcalde, que é a máxima autoridade ao respeto. O que non pode ser é que se multe a uns e a outros non. E se queremos salir na prensa a decir que creemos no casco histórico, na zona monumental, bueno, desde o noso punto de vista hai que tomarse a norma en serio. E se se quere volver traer coches á zona histórica, este é o momento que se modifica a norma e xa está. Pero iso hai que decilo, e hai que defendelo se ese é o modelo que se cree. Nós, desde logo, creemos que de maneira flexible para veciños sí se pode entrar no casco histórico para carga e descarga, para acceder a negocios se pode acceder tamén, pero moi justificadamente e moi puntual. E, desde logo, non estacionar. Sí parar, pero non estacionar. Sin máis, moitas gracias. Ben, bueno, pois nós neste senso tamén temos presentado por escrito algunhas apreciacións que nos
nos parece dentro do noso grupo que se podía contribuir a mellorar esta ordenanza de tráfico. Tamén na reunión manifestamos os nosos pareceres. Estáse falando falou xa Brais da ampliación da zona azul. A nós tamén nos parecía ben que na zona da Rúa Ribeiro, polo menos hasta o cruce con Maquiáns, na medida que se poidera ampliara algún tipo de plaza ali, porque hai comercios e hai tendas que seguramente a xente tería máis sitio para aparcar. Donde se fixo na plaza, a mí non me parece mal que se ampliara, que se deixara algún sitio para aparcar, sobre todo porque eu non quero pensar mal, pero hai xente que vai ao SEPE, hai xente que vai a facer alguna o banco, bueno, é un sitio onde se pode aparcar, queda sitio para carga e descarga. Eu, neses sitios onde se pode compatibilizar unha cousa con outra, pareceme ben. Despois, o noso grupo sempre insistiu moito, xa sei que é moi difícil e moi costoso, imagino, non sei se se preguntou algunha vez, o da máquina expendedora de tickets para Zoa Azul, que dera un ticket para non estar coas dichosas tarjetas, co dichoso papel de como se fai. A min sígueme preguntando un montón de xente, por favor, como fago, non hai tarxetas. Non sei se se preguntou algunha vez que custe podería ter a máquina, que quedaría para sempre se non se estropea. Se se estropea, supoño que se podería arranxar. Teño algunhas anotacións que non sei se tamén se preguntáramos, como a posibilidade de incluir algún sobrelevado na zona de San Cristóbal e Francelos. Creo que cando este rematada a obra, que non está, que se contempla, poñer, pregunto por se está contemplado poñer, porque a velocidade está limitada a 50 en ambos, tanto nunha estrada como noutra, pero parece ser que estánse facendo algunha que outra carreira por ali, as noitiñas de coches, desde San Lázaro hasta Presigueiro. Entón, por iso digo que moitas veces é que non se respetan, ou a maioría das veces é que non se respetan as normas de circulación. Entón, importante, o coche se vai aprobar, que a modificación é importante, pero despois está en que se respete por parte dos conductores e viandantes e de todo, e outra que se faga tamén respetar. Vamos a ver, teño aquí apuntado, na rúa subida a Maquiáns quedaba contemplado que se iban cambiar os sinais, non sei como se chama, eu sempre digo que se iban cambiar un pouco os sinais para que, sobre todo na curva, que non se poida aparcar nesa rúa. Nós sempre tamén temos dito que é moi peligrosa. Despois, saindo da fonte da plaza, encontrámonos con Progreso. Normalmente xa non se pode xirar para arriba, só se pode ir de cara ás farmacias, non? Podes ir subindo a Oliveira, pero non facer para arriba. Entonces aí tamén hai que sinalizar, porque todos, incluíome eu, facemos como un cambio de sentido aí, vale? Entonces creo que hai incluso línea continua, pois sinalizar que non se pode facer o xiro, e se non se sinaliza, pois claro, podese facer. Para mí pareceme tamén un cruce peligroso, para ir para baixo ben e para Oliveira tamén, pero para arriba non, o sea, seguir de frente. Despois, tamén me chega algunha queixa dos días de feira para baixar a zona de autocaravanas e a xente que vive por aí, porque claro, están os postos da feira, e aunque só son 2 días, pois a xente que ven coa caravana encontra moita dificultade, outros métense por o casco vello, sin poder, tropezan cos postos, os dos postos protestan, e outro teño que ir por aquí, porque senón non pode entrar por outro lado. Entonces, non sei se habería algunha alternativa, pero aunque son 2 días, pois tamén é unha dificultade para a xente que vive por aí, para ir ás autocaravanas. E tamén me parece que se tapa totalmente un dos monumentos principales que temos, que é o noso castelo, que cando ven a xente, pois, pero, bueno, eso está así, non sei se podería pensar en colocar os postos noutro lugar. Despois tamén me parece importante que as tarxetas verdes, xa o mencionou tamén Brais, se lle den tamén a persoas que están vivindo en aluguer, que é iso que tamén falamos de
que iba a incluirse, e os residentes de fin de semana, que veñen, que son daqui, seguramente, teñen casa familiar, ou xa é deles, eso tamén me parece moi ben contemplado. E a rúa que vai do pabillón hacia a Nacional, tamén se falara, creo que non hai nada, nós sempre pedíamos que fora de sentido único, e aquí creo que se falou algún día de que se tiña pensado o proxecto de facela de sentido único, incluso cun carril peonil ou para bicicletas. Eu sempre digo que tamén me parece perigosa esa travesía hasta a Nacional, sendo de dous sentidos. E o fundamental, que se aprobe e que o cumplamos todos e que se faga cumplir. Hai unha medida que sí que, bueno, ese está aquí, que contemplou, que contempla tamén a nosa policía local, que avisar, primeiro avisar, porque agora vai haber un cambio na ordenanza que moita xente pois se vai preguntar, pero aquí ao final pódese, non se pode, o das farmacias, por exemplo, que agora se vai ser solo de 20 minutos, e os fines de semana, os festivos creo que non, e os fines de semana son os sábados hasta 1 hora. Eso, pois, os primeiros días avisar, mira que agora xa non podes aparcar aquí tanto tempo, naquela, mira que se vai cambiar isto, e agora xa está contemplada na ordenanza esta carga e descarga, o sea, que se estás aquí podente multar. Nesta rúa, pois, avisar, no Piñeiral conseguimos sacar os coches da acera, avisando. Entonces, eso tamén é unha labor fundamental, creo que de todos, tanto do goberno como da policía local. De momento nada máis, grazas. Bueno, as ordenanzas de tráfico son sempre complexas. Outra cousa diferente é distinguir entre unha modificación e facer unha ordenanza. Evidentemente, facer unha ordenanza é moito máis complexo. Algún sabemos o que é e o que conleva. E digo isto porque facer operacións, bueno, de maquillaxe de que, claro, a oposición estaba dende fai 2 anos reclamando que se fixera algo co tráfico, reclamando unha xuntanza, e ao final, polas informacións e despois vendo os documentos, son unhas modificacións totalmente raquíticas. Quero dicir, non hai ningún problema grave que se aborde coa cuestión de tráfico. Por qué? Porque os problemas graves que as cuestións de tráfico xa se afrontaron outros. Entón, claro, é moi bonito vir aquí, decir que abordamos non sei que, e vender ou intentar vender que se fai algo nese ámbito. E a realidade non é esa. Eu digo porque ser valiente para afrontar un cambio de tráfico é retirar os vehículos aparcados nas rúas Ribeiro Carballiño que hasta non fai un siglo estaban aparcados encima das beiras rúas. Iso é ter valentía. É que algúns lle costaran moita demagogia, moitas situacións esperpénticas na prensa, podo ler algunhas, estaba recuperando ahora por parte do Partido Popular. Valentía é falar cos veciños e decir que na Rúa Oliveira pois ten que ser dun sentido, porque non tiña sentido, nunca mellor dito, que houbera a posibilidade de baixar e subir. Eso é valentía. Eso tamén costa, evidentemente, votos, tamén costa malestar nos ciudadanos, porque non todos estaban de acordo. Claro, eso é facer cambios estruturales nunha ordenanza de tráfico. Valentía é coller e facer como se fixo para que non se nos acuse de que simplemente cando ao mellor ostentamos nos esas concellerías, facer como fai 2 anos, pois coller e ter a valentía de plantar a Hora Azul, que desde o meu punto de vista funciona relativamente ben. Por qué? Porque o Partido Popular se encargou, e o digo así de claro, se encargou porque os demais tamén estamos na rúa, de cando se intentou implantar esa medida, que ca boca pequena e aquí decían que lles parecía ben, na rúa lle decían aos veciños que íbamos a cobrar por esa medida. Eso era algo que preguntaban os veciños. Sí, no, eso podo che asegurar, Miguel. Os veciños che preguntaban se íbamos a cobrar por a Hora Azul e decían que o decíades vos.
Eso é así. En todo caso, a valentía é facer cambios estruturales. Eso para nós. Por lo tanto, esta modificación, pois nós a tomamos como que, xa digo, cambios menores en cuestiones menores, para non abordar outros problemas. Problemas, dende logo, que se dan e que non se corrixen. Porque, xa dixen antes, se puxen algúns exemplos. Podría poñer moitísimos máis, porque evitar que aquí se aparque nesta plaza e no casco histórico non foi nada doado. E máis, algúns hasta fai pouco aparcaban, pero como xa non está o partido que goberna, que non lle gustaba que goberna, xa non aparcan. E iso tamén o podo dicir, e se fai falta digo non me sea peligros, porque non me costa nada, a min, dende logo, nesa tesitura non me van a encontrar porque teño probas deso. Entonces, facerlle entender aos veciños que teñen que acatar as normas, por suposto, é función da policía local, é función do goberno, é función de todos, e de incluso da oposición tamén. Non decir que cando te multan, pois vai onde o alcalde e montallo Cristo, que é o que se dedican a multar. Os tres que estamos aquí podo asegurar que nadie lle dixo nunca nada a un veciño nese sentido, polo menos os tres que estamos aquí do Grupo Socialista. Entonces, dito eso, vayamos ás cousas, como dice outro, as cousas de comer. O concelleiro de tráfico trae vostede aquí isto, vale, moi ben, e nós nos vamos a abster porque, xa lle digo, son cuestións meramente puntuais, pero abordar cousas concretas non. A Rúa Piñeiral, pois olle, outro non o fixemos antes, fixemos 30, pois abordemos dunha santa vez que eso hai que poñelo nunha dirección, sexa en sentido para arriba, sexa en sentido para baixo, ou o que dictamina a policía con criterios técnicos, pero hai que abordalo, porque calquer día vamos a ter un disgusto. Algúns non chegamos a tempo, porque abordamos moitas outras cousas, xa o dixen antes, non somos sospeitosos de non haberlo feito. Pero dito estas cuestións que nos entendemos, como vamos a facer que os veciños entendan calquer cambio que poida surdir deste pleno se non somos capaces de cumplir o básico? E me explico. De que vale que traigamos aquí un cambio de ordenanzas se non somos capaces de cambiar as siñais que levan 2 anos sin repoñerse? Isto non é demagoxia, é que o levo dito 20 veces neste pleno, na entrada da plaza, na zona dos chalés, na zona da Ribeira e Carballiño. É que son señais, só hai que repoñelas. Levamos 2 anos, e non minto. É tanto que non minto, que hai exagentes da policía local que nas redes sociales puxeron isto en cuestión. A xentes xubilados, porque vamos, é que hasta eles lle molesta por a súa profesión. E, home, dixen eu, hasta dixen eu para min, home, non son o único que o ve, porque parece que teño eu, non sei, unha fijación, ao mellor como levei eso moitos anos, pero é que, Miguel, que eres o concelleiro deso, non se repoñen, fala cos teus compañeiros, dille que che fan algo de caso, porque a verdade é que é unha vergoña. E despois, como queremos abordar eso tamén? Escenificar o das que traemos aquí ordenanzas de tráfico. Si vos, mira, o estaba buscando ahora, por eso digo que sempre procuro buscar para buscar a coherencia. Si nos pedíades que reforzáramos a policía local con 6 agentes, cando nos quedamos con 6, este señor que hoxe é alcalde saliu a decir que había que reforzar a policía local porque había un problema grave de inseguridade e de tráfico. Con 6, temos 3, home, así facemos as modificacións orzamentarias, vale, moi ben, pero decide claramente que non queredes reforzar. Xa non digo que collamos ningún policía local, xa non digo eso. Home, algúns traíamos auxiliares para o verán, para axudarlles a reforzar, porque esta xente que pasa, aparte de doblar turno, como facían cos demais, porque non nos deu tempo, pero aparte de doblar turno, que vai pasar? Cando se ven de vacacións, que facemos? Poñemos o Javi a dirixir o tráfico ou teño que estar eu cun peto, que tamén estuve algunha vez?
É que de verdad é un pouco un chiste. Calquer persona que nos este escoitando é un chiste. O sea, reforzamos o das tarjetas, reforzamos non sei que e non temos que non controle. Pois, home, ou controlader vos ou non o entendo. A verdade é que neso hai unhas eivas grandísimas. Entonces, empecemos a poñerlle cabeciña ao Concello. E non é facer política, é que é unha realidade. Temos 3 agentes, non temos señais, non informamos aos veciños. Mira, está mirando, por eso digo que as cousas se fan con valentía porque se teñen que facer así. Non é facer o mismo unha ordenanza, está claro, pero non repartimos 3.000 dípticos aos veciños para informar da ordenanza de tráfico e estivemos 2 meses. Por que? Porque non íbamos a entrar a saco, o que apuntaba un día Maite. E ainda entrando así é complicado, pois home, eu só pido un pouquiño de sensatez. Creo que o que acabo de decir non é ninguna mentira, nin é ninguna cousa descabellada. Por lo tanto, se queremos facer estas cousas, pois fagámolas, as podemos compartir, porque son modificacións pequenas, pero, home, o grave do tráfico xe en día en Ribadavia está noutras cousas. E vos o sabedes como a mí. O Grupo Popular. Grazas. Vai por diante que aquí ninguén critica a ordenanza actual do Concello de Ribadavia. A ordenanza que se veu labrando durante anos de moitísimos gobernos é o que temos, o documento que temos aquí agora. E foronse aplicando modificacións tras modificacións tras modificacións, as que considera cada goberno no seu grupo, na súa función de gobernar, non? Chámame tamén moitísimo a atención o tema da zona azul, que xa é repetitivo, sin entrar en polémicas, porque non quero tampouco entrar en polémicas. Eu creo que o me diu a volta a cabeza, pero no 19-20 tuvimos varias reunións de tráfico que xa falamos da zona azul. Creo que fun eu o que trouxo a réplica do que se pon nos parabrisas en día do Concello de Porriño. Pero bueno, non quero entrar nese tipo de cuestións porque a ordenanza está aí, a zona azul funciona, é unha válvula de escape moi boa para o comercio. Os que estamos aquí sentados, eu creo que ningún criticou a zona azul, creo eu. Pero bueno, se nos fiamos porque poñen as redes e tal, estamos traballando sempre nas redes, pois a mellor ese é o erro que hai, non? Pero teño que decir que os que estamos aquí no grupo de goberno do Concello de Ribadavia do Partido Popular non criticamos nunca a zona azul e parecenos que é unha moi boa medida e de feito que na súa proporción impulsamos nós nesas reunións que tivemos, Maite estás presente, creo que tamén Nacho, Brais, nesas reunións do 19 no 20, non? Despois por as circunstancias que foron non continuamos e a ordenanza sigo para diante e aprobouse nun pleno, vale? Dito isto, como dixen antes, a ordenanza parecenos que está ben, a gran parte da ordenanza está tal cual se tiña, nos facemos unha modificacións porque consideramos que había unha serie de eivas que había que cubrir e había unha serie de desasustes, baixo no seu punto de vista, no tema da zona verde, non? Da tarxeta verde, vale? Por que? Porque por parte da Policía Local fez un traballo de contabilización de zonas de aparcamiento no ámbito da zona CIRE, as plazas que hai son moi pequenas, moi poucas, comparado coas cantidades de tarxetas que xa había emitidas, non? Por parte do Concello. E detectamos que había, pois, algunhas persoas que non o facían de forma ilícita, pero, tal como estaba a norma, permitía ter, a mellor por domicilio, moitas tarxetas, vale? Entonces aí propoñemos a este pleno unha limitación nese sentido, vale? Entonces, no tema que unha das cousas que modificamos da ordenanza, o que propoñemos de modificación é o tema da zona verde do casco histórico. O acceso quedará limitado aos vehículos autorizados con tarxeta identificativa expedida polo Concello e terán dereito a solicitala as seguintes persoas: persoas físicas empadroadas de feito e de modo permanente nalgunha das rúas na zona CIRE, que sean titulares e condutores habituais dun vehículo turismo ou camión de menos 3.500 kilos con permiso de conducción en vigor. O vehículo deberá estar a nome do solicitante empadroado e dado de alta no padrón de vehículos do Concello de Ribadavia. É dicir, hai que vivir nunha das rúas do casco histórico que está na zona CIRE e o vehículo ten que estar dado de alta no padrón de vehículos do Concello de Ribadavia.
non obligatoriamente na rúa da Cire, senón pode ser perfectamente noutra rúa do Concello de Ribadavia, pero no Concello de Ribadavia. Tamén poden estar residentes aquí neste sentido, no persoas físicas empadroadas, un pouco contestando a Maite o tema do aluguer. A xente que aluguen un domicilio tense que empadronar. Entón, se alugas un inmueble en Ribadavia e vives en Ribadavia, tens que empadronar. Entón, se acolle tamén a xente que se empadrona. Tú, se vives en un sitio, tens que empadronar onde vives, digo eu. Non? máis de 6 meses ou algo así, non? Creo eu, senón que me corrixan, pero bueno, ou senón que se empadronan no Concello de Ribadavia. Se estás viendo en Ribadavia, pues hai que procurar que a xente se empadrone tamén no Concello de Ribadavia. Residentes que non sexan titulares do vehículo poderán conceder esa tarxeta se figuran como conductores habituais na Policía de Seguro, é dicir, falamos de xente que ten coche de empresa, que ten coches de renting, de leasing, etc. Non dispoñen de outro vehículo en propiedade, terán que presentar o contrato de leasing ou renting a nome propio ou documento da sociedade titular que acredite que a persona solicitante é a única usuaria tamén fora do horario laboral. Os comerciantes autónomos e empresas con domicilio fiscal ou actividade permanente no casco histórico poderán solicitar unha tarxeta de empresa residente. No caso de empresas con vehículos industriais, será preciso achegar a tarxeta de transporte ou licencia de actividade económica. Tamén as persoas cuidadoras habituais de residentes dependentes empadroados na zona CIRE mediante justificación e autorización expresa. Poderán tamén ter unha tarxeta de aparcamento na zona CIRE aquelas persoas que estén ao cargo ou cuiden a unha persoa dependente. A persoa que ten que estar empadronada é a persoa dependente, vale? Entendo que é unha persoa contratada e ten que aparcar o vehículo para atender a alguén que está impedido nunha cama. Tamén as condicións para a concesión de tarxeta é estar ao corrente o pago do último recibo do VTM do Concello de Ribadavia e da taxa correspondente se houbera, neste caso non hai taxa, e a concesión da tarxeta do ano solicitado é de ser en tal caso non ter sancións firmes impagadas en materia de tráfico e exhibir o distintivo nun sitio visible de parabrisas. Hai unha serie de limitacións, aí é un pouco onde limitamos a expedición de tarxetas, vale? Concederase un distintivo por solicitante. Poderás autorizar unha segunda tarxeta para vehículo utilizado por cónsuge ou descendente en primeiro grado, sempre que compartan domicilio e residencia habitual. En ningún caso se poderán conceder máis de 2 tarxetas por domicilio. Exemplo, unha persoa ten 2 vehículos, solicita unha tarxeta, pero a outra utiliza un fillo ou a muller ou un cónsuge, solicita tarxeta para esa persoa, vale? Entón pode ter 2 tarxetas. Con todo, no caso de dispoñer de 3 vehículos na tarxeta residente, ademais do vehículo o que se asigna a tarxeta de estacionamento, poderase designar de forma complementaria outro vehículo do propietario, pero limitando o número máximo de prazas a utilizar na zona de residentes en 2. Exemplo, unha persona ten 3 vehículos, ten 2 fillos, un utilizou el, entón solamente poderá ter 2 tarxetas. Unha tarxeta con unha matrícula e outra tarxeta con 2 matrículas. Nunca poderá ter unha persoa máis de 2 tarxetas para aparcar na zona CIRE, na zona verde, vale? Eso con respecto ao tema da zona verde. As rúas o anexo 1 non se modifican, son exactamente as mismas que estaban na ordenanza actual. Despois, no outro ámbito, temos as zonas de carga e descarga. Aquí había unhas zonas de carga e descarga que estaban pintadas, pero non estaban contempladas na ordenanza. Unha delas é dar estabelecimentos comerciais onde está a ferretería Puente, outra é a ferretería Ribadavia, outra é Rúa Veronza, na entrada da Rúa Veronza en frente a Mando S.A., e outra que solicitan tamén na zona de bar alternativa, onde está a bar alternativa, hai unha serie de comercios, está o sitio de lavandería de roupa, tamén iría outra. Establecese que todas as zonas de carga e descarga quedan de luns a venres de 9 a 13 horas e 15 a 17 horas, sábados de 9 a 12 horas, tempo máximo de aparcamento 30 minutos, e a Canillón da Plaza de Abastos quedaría de luns a sábado de 7 a 17 horas. É a única que ten un horario distinto ao resto.
por tema do peixe, o pescado, a carne e tal. Máis cousas. Tamén se incorpora, que non estaba na ordenanza actual, na ordenanza en vigor, non estaba o tema da zona azul de alta rotación, que é a zona que está en frente ás farmacias e a entidade da banca, vale? E tamén se incorpora, porque por recomendación da Policía Local, a zona de carga e descarga que está diante da rúa, que está na entrada do Rui Ribeiro, así como a zona de carga e descarga que está en frente á ferretería Ponte, son moi grandes, hai que reducilas e habilitar sitio para aparcamento de outros vehículos. Neste caso, en frente á ferretería Ponte, o espacio que quede será a zona azul, e no caso que quede, o espacio que quede na entrada do Ribeiro será a zona de alta rotación. INEM, hai unha entidade de crédito, hai unha gestoría de seguros, hai un estanco, hai un bar, hai unha tienda, hai unha frutería, é dicir, hai unha alta concentración de comercios nese espacio, bastante alta. Más que nada porque oigo aquí cousas que bueno, en fin, non quero nin valorar porque non me dá gana, vale? Non quero entrar nese debate. Tamén a parada de autobuses, o autobús turístico, delimítase que a zona de aparcamento vai ser na rúa San Lázaro, vale? Máximo de 2 horas para que carguen e descarguen os turistas. E estos son así basicamente as modificacións que propoñemos este pleno da ordenanza actual do Concello de Ribadavia. Segundo turno, Ribeiro en Común. Ben, non sei se este punto da moción se empezou ao revés. En todo caso, o lóxico era a explicación por parte do propoñente inicialmente e despois que os grupos opináramos, inda que, bueno, é igual, tampouco altera o produto neste caso. Moi rápido, porque concordo co portavoz do PSOE cando valora que son modificacións intrascendentes. O que sucede, e eu engado, é que estas modificacións intrascendentes levan á valoración que nos fixemos inicialmente de que é unha oportunidade perdida para abordar problemas. Sendo certo que problemas importantes foron abordados por outros gobernos, con valentía, como aquí se dixo, o problema é que a deixadez de funcións da supervisión da norma, porque calquer norma pode ser boa, o problema é se non se implementa e non se aplica e non se supervisa. Entón é cando volven a aparecer os problemas de tráfico, o incumprimento dos plazos de estacionamento, coches en dobre fila, en triple fila, sempre na mesma zona, etc. E se mira para outro lado, de maneira permanente. E ese é o problema. En todo caso, matizo moi rapidamente, porque, insisto, isto tampouco dá para máis, dúas cousas, porque creo que ou se malinterpreta ou non me expliquei eu ben, que tamén pode ser. En primeiro lugar, a mí non me parece en absoluto mal que se poña zona azul de estacionamento no cruce de nenos, en absoluto. E máis, pareceme moi ben. E é máis, é unha idea que xa estaba prevista, que saliu da propia Policía Local na anterior legislatura, quero recordar, e que estaba a expensas de que se retirara o colector soterrado e ali se aplicara. Isto o pode cotexar o cabo da Policía Local, que foi o que lle trasladou esa petición ao anterior goberno e que nós asumimos facelo. Outra cousa é que cuestións co Concello de Obras e o retraso nesa realización no Concello de Obras anterior, quero dicir, don Manuel Vázquez, levou a que isto se eternizara e evidentemente a retirada dese colector se tuvo que pospoñer para o actual goberno. Isto é importante sinalalo, solo faltaría que a mí me parecera mal. O que reitero é que, insisto, en 2019, como dixo o portavoz do goberno, en 2020, en 2023, en 2024 e en 2025 se falou que tamén na zona azul se iba a concretar na Rúa Ribeiro, entre a Travesía Ribeiro e o Eroski. Se dixo por activa e por pasiva. E curiosamente o goberno non o quere concretar, pero sí concreta unha zona que lle interesa máis, polo que sea,
Isto non é... Se o quixera decir, o decía, pero non o quero decir, porque creo que está ben esa zona. Pero só se concreta unha. A mí me parece raro. E lle podedes dar as voltas que queirades. A mí me parece raro. En todo caso, benvido sea, porque, xa digo, xa estaba avalado e foi, que eu recorde, proposta e petición da propia Policía Local, e a nós creo que é unánime, non só a min, sino a todos os grupos nos parece ben, e creo que a veciñanza, polo que dixo Maite tamén, de que ali hai moitos servicios, o vai agradecer, sin duda, sin duda. Pero quería facer ese matiz. E segundo, cando o portavoz do PP do goberno do Partido Popular di que eles non criticaron esa modificación da zona azul, a creación da zona azul na pasada legislatura, e que como moito eran algúns, non, eso non é verdad. E o digo claramente, é mentira que non o criticaran. O criticaron con anónimos que conocemos que estaban ligados ao Partido Popular e algún concelleiro, vale? Dito sea de paso. E es máis, algúns dos que facían esas críticas bastante, de campañas de difamación contra este que está falando, entre outros, despois iban nas listas do Partido Popular nas últimas eleccións. E máis, algúns concelleiros que se sentan daban ya gústame, é dicir, aprobando ese comentario. Polo tanto, non é verdad que se diga aquí, ahora, que a zona azul sempre nos pareció bien. Non é verdad, non é verdad. Entonces, claro que hai xente ligada ao PP, non digo todos, digo, hai xente ligada ao PP claramente que fixo esa campaña, e me parece increíble que ahora se queira crear outro relato e a posverdade. Pois non, eu creo que hai que ter memoria, nada máis. Ahora, a mí me gustaría que se recoñecera que hubo críticas injustas cando se fixo cousas así. E tamén o mismo sucedeu, e aí sí que non hubo rectificación, hubo aceleración da crítica cando se nos criticou polos 2 horas de parking gratis na Alameda, algo que está íntimamente relacionado co problema de tráfico na Rúa Ribeiro e tamén na Rúa Progreso. E obviamente nós non temos ni unha sola crítica, non sei se Benega e PSOE, ni unha sola crítica de veciños porque houbera 2 horas gratis. Ao revés, dinamizou bastante máis e facilitou máis ir ao comercio, ir aos bancos, ir ás xestións ao centro de Ribadavia. E o PP, sin consensuar nada, retirou 1 hora. Entonces, desde o noso punto de vista, hai cousas que, de verdade, o PP está facendo mal, e é a nosa labor decilo, para que rectifiquen. Que non queren? Pois non pasa nada. Este é o debate democrático e a nosa obriga é traelo aquí e dalo aquí. E por último, 2 cousas importantes. Primeiro, sí que pediría, e isto sí o digo xa, evidentemente, se o PP non o quere facer, que non o faga, sí pediría que non se escude a decisións do goberno, esa que aludiu o portavoz de facer da excepción a norma, de que había xente que tiña varias tarxetas ou había xente que a casa estaba en mala situación. Bueno, eso xa o falamos en comisións, como moito serían 2, 3 ou 4 personas. Eso non podes facer unha norma en base á excepción. A causística é moito maior no casco histórico. Pero que sí que pediría que non se escudara nun informe nin na opinión da policía, porque esa opinión da policía a nosa non la trasladou no seu día. E a recibimos e ya agradecemos, e quero lanzar ou romper unha lanza a favor da Policía Local e da súa labor, que é moi difícil dada a precariedade de persoal que teñen. Moi difícil. E é moi difícil debido tamén ás características que todos coñecemos, que somos casi todos nacidos aquí, do que é xestionar o tráfico en Ribadavia e implementar a norma. Sabemos que é moi difícil. Co cal, a labor da Policía Local é encomiable desde o noso punto de vista, e somos defensores, polo menos do que coñecimos tanto na oposición como no goberno, da Policía Local de Ribadavia. Creo que non é xusto encubrirse detrás deles de si hai un informe da Policía Local. Non, mire, hai informes e tamén houve antes ese informe. O que decide o goberno.
En este caso é importante tamén recalcalo. E por último, sí que pediría algo tamén relacionado co tráfico e coa norma, e é unha cousa importante. O estado das calzadas do centro de Ribadavia é moi mellorable. O Estado acaba de arranxar, ou está arranxando, porque está ainda sin pintar, o que é a zona da rotonda da cooperativa e toda a Nacional 120. O Estado da rotonda que parecía que era un mausoleo fai en 2019-20 e que evidentemente justamente o Estado está mellorando sustancialmente a calzada, pero que a ausencia da Xunta é clamoroso. Xa non falo xa de San Cristóbal, que xa se abordou nesta cuestión. Xa falo da Rúa Progreso. O centro de Ribadavia, o estado, sobre todo en San Francisco, é lamentable. Levamos dous anos de maioría absoluta do PP e a Xunta por aquí ainda non apareceu. Agardo que, relacionado con isto, se tomen medidas por parte do Goberno. Grazas. Bueno, moi breve, xa que vai salir aprobada hoxe esta modificación da ordenanza, pois eu pediría que se difundira, como acabo de decir, para que os veciños e veciñas poidan saber en que vai cambiar as novas normas e, como digo eu, non creo que tampouco a xente dilinca, por así dicilo, a propósito, pero a veces descoñecer ou facer que non se sabe tamén pode ser unha excusa. Incluso promocionar tamén, o que se acaba de decir, esa hora de parking gratuito que temos, que un parking que está no medio do pobo, que se pode utilizar para ir a calquera sitio. Ribadavia non é tan grande. Ribadavia percórrese en 10 minutos a pé dun sitio a outro. Eu entendo que haxa personas maiores e que teñen dificultade para ir cargados ou para facer as súas compras, os seus recados, pero bueno, eu creo que temos que poñer todos da nosa parte e empezar a publicitar os cambios que vai haber para que a xente os cumpla e, sobre todo, incidir naqueles puntos onde sabemos que temos máis dificultades, en que, pois eso, non se pode entrar no casco cos coches nin deixalos aparcados, pois haberá que avisar, e así con todo. Entonces, nos imos votar a abstención, pero bueno, imos contribuir a que isto se leve a cabo da mellor maneira posible. Grazas. Nada, simplemente unha cuestión. Eu non tampouco vou entrar en debates máis alá decía Miguel que non quería entrar en debates, o deixa así quer, porque escoita cada cousa. Bueno, Miguel, os debates que había aquí ca cuestión de tráfico eran tremendos, non é unha cuestión de debatir agora, simplemente de poñer en cuestión algunhas das cousas que nós dixemos que nos parecían normais e xustas. En todo caso, dou por feito que a maior crítica que fixemos, ou as maiores críticas, que é como aplicala, como resolver os problemas de cambio de siñais, todo o que conleva pois o día a día, entendo que asintes cando non contestas, e polo tanto con eso nos damos por satisfeitos si de unha vez por todas se teñen en conta esas cuestións. E unha cuestión que me quedou antes era do punto anterior, pero que me chamou moito a atención porque ou eu entendín mal o alcalde, ou aquí últimamente, xa digo, se fan as cousas que o goberno lle peta sin cumprir, digo, se as entendín ben. Antes dixo o señor alcalde, dixo o seguinte, con respecto ao que reclamamos nos da cuestión relacionada ca Plaza de Bastos. Dixo o señor alcalde, se non entendín mal, volvo a incidir, que se había adxudicado xa a redacción do proxecto a unha empresa. O dixo anteriormente, non sei se oímos ben ou non. A miña pregunta é, como se pode facer eso se acabamos de ter unha modificación de crédito aquí para aprobar a partida? É que de verdad, aquí últimamente hai cousas que a mí me deixan perplexo.
de verdade o digo. E vai chegar un momento que, claro, é que sempre vai pasar o mismo, que ao final os perxudicados non vai ser o político de turno, o perxudicado pode ser o técnico de turno, pero nós xa mandamos un mensaxe claro e alto. É a última vez que advertimos dunha cuestión similar. Os procedementos hai que cumplilos. Non se pode vir a unha administración e facer o que nos dé a gana. É que os demais non o podíamos facer. É que a mí me parece asombroso adxudicar algo que non tiñamos a partida suficiente. Por moita maioría que vostedes teñan non poden facer eso. É que é ilegal a todas luces. Se ora collemos e o reclamamos, vostedes adxudicaron algo que non tiñan cartos. De verdade, é que é insultante isto, de verdade. Ou eu, xa digo, ou entendín mal, ou alguén ten que responderse a destas cuestións. E o decimos claro, chega un momento que aquí algúns estuvemos moito tempo. Por moitas cuestións, pois evidentemente non queremos facer daño, insisto, a persoas que teñen que velar por a integridade do Concello. Ora ben, incluído o alcalde, que é o máximo responsable. Se isto volve a acontecer, despois que nadie se leva as mans á cabeza con que actuemos. Porque é que é así, é que sempre temos que volver ao mesmo. O Partido Popular a nos denunciaba por anunciar obras que tiñan xa partida, e porque eran cuestións electoralistas, e nos levabades ao xuzgado. Ti, César, me levaches a min ao xuzgado por cuestións menores como esas. E agora, ves aquí, non lle des a cabeza, que tuven que facer reclamacións porque me metían multas e me quería desinhabilitar, hombre, por cuestións relacionadas con anunciar obras. Eso facías ti. E que é indignante que ahora veñamos aquí, aprobemos isto, e resulta que non tes partida para eso. Home, de verdade, é que non é normal, de verdade, non é normal. Aquí todos os procedementos teñen sempre algún problema. Xa non entramos, que xa o preguntamos outro día, nos procedementos de selección de personal, que espero que se me responda que contestei en comisións, porque o pedín explícitamente. E, home, xa está ben, é que un se queda, xa digo, perplexo, non sei. Hasta a Miguel lle prestei atención. Podo asegurar. Porque me gusta que fagan o mesmo comigo. Pero bueno, home, por favor, é que, xa digo, isto non é un erro, é unha cuestión que non é unha broma. Porque mañá teremos unha modificación de 500.000, que dá igual, como se é de €1, dá igual. Non se pode facer isto, Porque entón a que vimos aquí? Estamos aprobando algo que xa adxudicaron. Que é unha coña isto, de verdade. Que non pasaría, Miguel, aludo aos debates aos que ti facías, que non pasaría aquí noutros tempos, se isto ocurre, Dios mío, nin che quero contar, Peche para o Grupo Popular. Simplemente agradecer que non haxa votos en contra e bueno, todas as indicacións e todas as propostas que fagades hacia este goberno no tema relacionado con tráfico son acollidas por este concelleiro, o sea que pode estar totalmente tranquilos. Todas as críticas constructivas que haxa eu personalmente se acollo de bo agrado as constructivas, as destructivas evidentemente non. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Vamos pasar á votación. Agradecer a postura dos grupos respecto á ordenanza de tráfico e agradecer sobre todo o traballo dos concelleiros do goberno, nomeadamente de Miguel, que dedicaron todo o tempo a levar adiante esta modificación da ordenanza, que, bueno, vostedes dicen que é intrascendente, pero nós entendemos que é necesaria e por eso se trae ao pleno. Son cuestións de perspectiva.
Entonces nada, simplemente eso, como dicía, agradecer o traballo, porque creo que hai que valorar o traballo dos compañeiros e o bo traballo que se está facendo no Concello, a pesar de que vostedes ao mellor discrepen en algunhas cousas, pero nos estamos convencidos de que estamos facendo o que temos que facer, que para eso facemos. Eso é a nosa labor de goberno, facer aquelo co que creemos que vamos a mellorar a situación e a vida dos nosos veciños e veciñas. Nada máis, pasamos a votación. Votos a favor da modificación. 7 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, abstencións, 5 abstencións, queda polo tanto aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 6, que é moción de Ribeiro en Común para a mellora das pistas do Xestal e inicio de... perdón, salteime un punto, sí. O punto 5, que é a aprobación da modificación da ordenanza da taxa de uso lucrativo de espazo público con meses. Non está adjudicado todavía. Sí, bueno, xa, a ver... sobre a cuestión que decía da obra, evidentemente non está, pero hai dúas cuestións. Primeiro, non está adxudicada xa, sino que se fai cunha condición suspensiva, como se fixo en moitas outras ocasións, o sea, está adxudicado pero non asinado o contrato, digamos. Está sin adxudicar aínda. Bueno, pues equivoqueime eu pensando que estaba adxudicada, non pasa nada, en todo caso, e non é o objeto de debate, nin vamos a volver sobre o tema agora. De todos modos, decir unha cuestión, non é o objeto de debate, nin vamos a volver sobre o tema, decir unha cuestión tamén sobre a parte da partida. Hai unha partida xenérica de redaccións de proxectos no Concello, da cual se pode tirar perfectamente sin ter que pasar a modificación e que te permite licitar a redacción do proxecto neste caso. Non hai absolutamente ningún problema, así que nós non vamos a facer nada que vaya contra o criterio dos técnicos municipais. Señor secretario, lea, por favor. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 19 de junio de 2015, adoptouse en detalle aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza reguladora da tasa pola ocupación de terrenos de uso público con mesas e cadeiras con finalidade lucrativa, engadindo un segundo párrafo ao artigo 7 da ordenanza. Expor ao público anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o seguinte a de publicación do anuncio no boletín oficial da provincia. Dentro do cal, as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. Considerar no caso de que non se presenten reclamacións aos expedientes que acordo definitivo con base no artigo 17.3 do texto refundido da Lei das Facendas Locales. Votos a prol, Partido Popular, reservas en pleno, PSOE, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, reiteramos o dito en comisións. De novo, é unha oportunidade perdida e é unha medida insuficiente, unha modificación puntual. Entendo o motivo que a xustifica, entendo o motivo polo que ven a pleno. Insisto, nesto nos sí que non vamos a votar en contra porque entendemos que está ben facelo, en todo caso nos vamos a abster, e nos vamos a abster porque creo que esta modificación podría ser aproveitada polo goberno municipal para introducir melloras justamente na ordenanza de espazo público, nomeadamente de mesas e cadeiras da hostelería. E o digo porque é algo, e é honesto decilo, que é algo que non é un problema da hora. Decir, non, isto creo que é importante mencionalo, non é un problema que surdirá co Partido Popular, en absoluto. É un problema que levamos lastrando neste Concello durante anos, vale? E creo que as cousas, a min intento ser obxectivo. O que pasa que agora é certo que o Partido Popular ten maioría absoluta, ten unha maioría cómoda e debería, e tería o apoio, se non de toda, eu creo que sí, dunha parte da oposición para abordar a cuestión dos veladores, das mesas, da hostelería, porque é unha invasión que vai a máis e é un incumprimento sistemático da ordenanza, non só de barrer, como di a ordenanza, sino de recoller as terrazas. E xa non digo que se fixera como facía, o mellor 10 anos que se facía, que alquilaban se non tiñan sitio no local para guardalas todas as noites. Non digo no verao, quizás, bueno, todo é entendible e creo que aquí todos e todas somos flexibles, tanto oposición como goberno, pero chega un momento que xa algunha mesa e algunha silla colle óxido
E creo que, unha vez máis, o Partido Popular escóndese das súas labores e das súas responsabilidades. E se esconde tendo maioría absoluta, unha maioría folgada, sin ningunha campaña increpando en redes como tuvemos que aguantar outros, e ofrecendo a oposición, ou polo menos unha parte considerada da oposición, a axuda e o respaldo para abordalo. E aínda así non quere facelo. Isto é importante e me gustaría que constara en ata esta apreciación de Ribeirón Común, porque creo que é un feito que se pode demostrar. En todo caso, nos vamos a abster, nos parece, xa o dixemos en comisións, ben que se opte por esta medida, creo que non é unánime esta opinión, pero sí o decimos e así o defendimos, pero sí que non podemos pasar por alto xustamente, moi ligado, íntimamente ligado con esta cuestión, o que pasou o sábado coa ocupación de calzada nunha festa privada, xustamente ligado cunha terraza. Algo que, en horas evidentemente que non tiñamos policía local, pero son cousas que non se deben permitir, porque eu son partidario de que, evidentemente, non vamos a facer como nas cidades circulación restringida para vehículos de ricos, dito sea de paso, ou dos que poidan pagar un coche eléctrico. Este é un matiz e un debate que aquí evidentemente non toca abrir, pero o ecoloxismo de postureo comigo non vai. Todos teñen dereito a acceder, sobre todo se non hai unha alternativa de transporte público, vale? Ahora ben, este modelo que eu defendo, e defendo que se retiren coches do centro e que haxa máis zonas peatonís, eu estou defendo, e defendo que haxa unha calzada libre. Ahora, o que creo que hai que controlar, e o digo con naturalidade, sin criticar, porque son cousas que se fan, cousas que nós tamén, cando éramos máis mozos, facíamos, e non é unha crítica a que se faga, senón a labor do Concello é controlar un pouco eso, e non é miro para outro lado ou non superviso, porque esas son as tarefas desagradables, hai moitas desagradables de estar no goberno, hai moitas, pero é a nosa responsabilidade. Pasa unha desgracia, ven un coche un pouco a esas horas conducindo indebidamente e é unha auténtica desgracia. Entonces, creo que non costa nada facer ben as cousas de outra maneira, con diálogo, insisto, non estou aquí facendo crítica a ese negocio de hostelería, pero creo que o Concello ten que facer de outra maneira. De verdade, as festas están ben e creo que lle dan vida ao pobo, pero ten que ser compatible con que veciños descansen e que non haxa perigo para viandantes por parte de coches. E me gustaría que constara en ata esta apreciación miña. Agardo que no futuro, que oxalá siga vendo este tipo de festas, o Concello non mire para outro lado, ou non se vaya para a cama, ou evite a zona para non estar presente, sino que asuma a súa responsabilidade, que controlar a norma e controlar porque estas cousas trascendan correctamente. Cordialmente para todos os veciños, para os que están pasando ben, pero tamén para os que teñen dereito a descansar. Grazas. Gracias. Boas tardes, que ainda nos saludar antes. Vamos a ver, nós estamos a favor desta medida sempre e cando se exerza desde o Concello pois esa labor de fiscalización e de supervisión, porque efectivamente a xente xa está ocupando a zona azul para montar as terrazas xa está montada durante o fin de semana, pero é que non só a terraza, a acera tamén. Hai tanta xente que non ocupan a terraza, o sea, o espacio da zona azul, na que todavía non hai unha plataforma ni nada. Entón, nós estamos a favor, sempre que se cumpla, que primeiramente que monten a plataforma, que a señalicen, porque por aí ás noites, sobre todo, a xente baixa moi mangada, sube moi mangada, e un día se leva 5 ou 6 que estén sentadiños ali na terraza, que este ben señalizada, que este ben montada, e que efectivamente que deixen a acera libre. Nos pode ter o peso ya 5 pesetas. Si queren ocupar o espacio, que ocupen o espacio de aparcamento, que o ocupen, pero que liberen a acera, porque a acera, o principal é que a acera é de todos os veciños e temos dereito a pasar aí sin ter que pelexar por o espacio. Eso me parece importante,
Tamén señalar que sería importante que o Concello fiscalice o tema da limpieza, efectivamente que a deixen o máis recollida posible e o máis limpia posible. E quería facer unha pregunta porque non estou clara ahora mismo. É solamente ocupar zonas de parking da zona azul ou tamén de calquer outro parking? Esa é a miña pregunta. Vale, gracias. Bueno, nós xa demos a nosa opinión nas comisións sobre algunha modificación que se fai, pois temos as nosas dúbidas. Plantexámoslo con un exemplo ben claro. Xa sabemos que esta modificación é por parte do Concello, pero en certas estradas, como é o caso da que se está a falar, pois ten que ter a autorización da titular, que neste caso é a AXI. Tan incoherente é, a veces, ese tipo de decisións que permiten este tipo de instalacións que ocupan un espacio considerable, que van a retirar aparcamento, que incluso poden entorpecer probablemente a visión das persoas que circulan porque o poden facer. Entonces, nese sentido pode haber dúbidas. Outra cousa distinta é a conveniencia ou non de que unha vez que retiras o que apuntaba a compañera do BNG, se retiras evidentemente da beira rúa, retiras as cadeiras e as mesas, pois pode ser beneficioso en parte nese sentido. No outro, pois xa digo, hai dúbidas, pero tan incoherente é como que a AXI, xa o dixen en comisións, por eso repito, pois non nos dé permiso para poñer a funcionar os 2 cargadores eléctricos que temos aí que se puxeron na anterior legislatura. Eso é unha incoherencia tan grande que denota que a veces os técnicos non son Dios, non sempre teñen que ter a razón. O que ten que ter a razón é o sentido común. Non se pode entender que pode haber razóns pois de outro tipo, pero xa digo, a todas luces parece unha incoherencia. En ese sentido, pois nós, se hai solicitudes por parte dos donos das terrazas e cumplen, que é o que algún grupo está poñendo en dúbida, e nós tamén, porque a veces non é que non cumplan os hosteleiros, é que non se lle fai cumplir. Ese é o problema, claro, porque facerlle cumplir implica perder triqui-tri, verdad? Implica isto. Algúns xa sabemos o que é eso, por eso nos poñen a parir nos bares, xa o sabemos moi ben, porque tiñamos a valentía de entrar nun bar e decirlle: oye amigo, hai que botar o lixo ás horas que hai que botalo, entendes? Pero aquí eso non se fai, estou seguro, segurísimo, porque tracatrá, e iso é o que pasa. Entonces, claro, así non podemos funcionar, porque hai unha cousa que é indubidable, desde a pandemia aquí é regocheo, e algúns tamén estuvemos no goberno, ollo, por iso digo lo de tracatrá, porque chamarlles a atención, que se lle chamaba a atención, polo menos neses 2 anos podo dar fe, con escritos e verbalmente. Ahora, houbo quen autorizou a regocheo e despois volver ao que inicialmente se deixou, claro. Oiga, a ver, sexamos sinceros, nadie dice que se perxudique a hostelería, ni moito menos, pero se algún sector era beneficiario nesa época de exencións, de axudas e demais, xa sabemos que eles foron, eu digo claramente, non me corto un pelo en decilo, porque volvo a decir, lo del tracatrá a min dame igual, pero é que é a realidad. Entonces, se vamos facer isto e nós nos vamos a abster por dar un voto de confianza, que se cumpla, non vai a ser, o decía ahora os compañeros do BNG, ou non sei se foi Brais, nós non o vimos, non o podemos decir, non vai a ser que antes de estar postos xa ocupemos os 2 espacios, porque entonces isto apaga e vámonos. E a los hechos me remito,
como dice outro, porque xa nos conocemos aquí. Entonces, a ver se vai pasar eso. Entonces, bueno, dúbidas bastantes, máis flexibilidade así, pero tamén intransigencia cos que incumplen tamén, porque a veces tamén é verdad que hai quen cumple. Eu vexo aquí, hai un local en concreto, non lle vou facer publicidade, pero se teño que dicir o digo, vexo o propietario como sale, recolle, limpia, sale cascova e todo o demais. Hai outros que nin recollen as sillas. Entonces, hombre, estamos faltándolle o respeto ao que si fai as cousas. Chega un momento que collerá e dirá, pois mira, eu fago mesmo. E si tal, tamén as deixo, e se lles podo deixar outro encima, tamén. Quero decir, non lle estou botando a culpa a nadie, nin ao goberno. Digo que por eso temos as dúbidas, e non tamén votaríamos a favor. E nada máis, solo eu non iba a debatir antes, señor alcalde. O único que digo é, se vostede plantexa unha cousa e vostede dice que entra, me refiro ao tema que falamos antes, se vostede dice que entra nesa porta, que entra para dentro, e dice vostede, eu me quedo co que vostede dice, e se vostede despois non sabe que entrou, que é o que pasou, porque o secretario lle dixo que non sabía que había entrado, a culpa non será do que dice que se están facendo mal as cousas, a culpa será de vostede que non sabe nin como se fixeron. Entonces, a min demagogias as xustas, vale? Eu sempre nos debates intento escoitar para logo debatir, non que despois a posteriori vostede me dé a volta dicindo que aínda por pouco a culpa era miña do que había escoitado eu. E xa non é a primeira vez. Eu non dixen nada ilegal, dixen cuestións alegales. E se entramos en cuestións ilegales tamén ya as podo dicir, pero mellor non entremos nese terreno, de momento. Por eso lle digo, os debates non son debates cando un dice o que escoita, serán outra cousa, pero non son debates, o sea que darlle a volta ás miñas palabras a mí non me gusta, dende logo, xo sabe. Eu, cando ademais me equivoco, pido disculpas. Vostede como haber pedido disculpas xa está, non pasaba nada máis. Moitas grazas, quenda para o Grupo Popular. Grazas, independentemente de que haxa que a mellor revisar a ordenanza respectiva a esta cuestión, neste punto en concreto é simplemente engadir un segundo párrafo, artigo 7 da ordenanza municipal das terrazas, para decir que se poden instalar en zonas de calzada de vía pública sempre que cumpran os requisitos de seguridade exigibles e que non afecten a circulación rodada ou tráfico de peóns. É dicir, en calquer sitio poden instalar. Sempre teñen que respetar, preservar as zonas de paso de peóns, eso é obligatorio, vale? De feito, neste caso que nos ocupa, pois a Prepaxi xa marca un espacio que ten que estar libre pos peóns, obligatoriamente, e despois tamén se poderán denegar, evidentemente, por habrá zonas que por periodicidade, porque non cumpren as dimensións mínimas, poderánse denegar. Non quere decir que en todos os que soliciten unha tarima poden ter. Pode instalar en calquer punto do Concello, pero sempre mantendo esas normas de seguridade, de distancias mínimas, etc. E sempre preservando o paso de peóns, que é o importante neste caso. Para iso se fai, para que os peóns teñan unha vía libre por a acera, por a ver a rúa, non que teñan que ir por os peóns por a carretera e os coches. É simplemente gracias, que non haxe ningún voto en contra, e sin máis, pois paso a palabra. Moi ben, moitas grazas, non sei se queren unha segunda quenda. Non, bueno, pois pasamos a votación. Votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, queda aprobado. Moitas grazas, pasamos ao seguinte punto, ahora sí, que é o número 6, que é moción de Ribeiro en Común para a mellora das pistas do Xestal e inicio de proceso de creación de pistas de pádel. Señor secretario. A Comisión Especial de Cultura e Deporte, en sesión de 19 de xuño de 2025, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia continúe coa mellora e rehabilitación das pistas de tenis no complexo do Xestal. O Concello de Ribadavia pidelle á Xunta de Deputación que apoien a realización da mellora das pistas de tenis do Xestal e da creación de pistas de pádel no noso municipio.
que o Concello comece a realizar as labores de cuidado e mantenimento destas instalacións, incluído o peche de seguridade e o campo de fútbol clausulado. Sometido a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para pleno PP e PSOE. Ben, grazas. O que pedimos, como xa explicamos en comisións e moi sintéticamente vamos a decir agora, é que se dé a continuidade ás melloras que se fixeron no anterior mandato con fondos propios do Concello e se lle dé ademais continuidade ao arranxo de pistas de tenis perdón, e se lle pida a Xunta de Deputación que evidentemente financien a instalación de pistas e instalacións de deporte de pádel, como están facendo en moitos concellos da provincia, a maioría moito máis pequenos e con menos incidencia dese deporte que en Ribadavia, e que inxustamente ao anterior goberno de coalición se nos negou por parte de Xunta e Deputación. Co cal entendemos desde Ribeiro en Común que as excusas se van acabando para o Partido Popular con maioría absoluta e con supostos amigos gobernos en estas institucións. Entonces, en todo caso, creo que o que pedimos para que salga aprobado é que se lle reclame esta cuestión. En un último lugar, facemos fincapé a que se reforce de maneira asidua a seguridade do perímetro de peche para o campo clausurado debaixo da autovía. O digo porque, o decimos justamente porque sistemáticamente está aparecendo aberto e cheo de lixo, o que indica que ali hai uso indebido desta instalación. En todo caso, bueno, é unha cuestión de seguridade que engadimos para falar de toda a instalación. Si non hai feridos, sigo. Pero, bueno, estaba acabando. Sin máis, grazas. Ben, o noso voto vai a ser favorable. Concordamos en que se debe continuar coa mellora das pistas, porque, bueno, hai moita xente que fai uso delas. Tamén as pistas de pádel que se creen, porque tamén foron unha solicitud que no seu día o noso grupo tiña en mente, porque hai moita xente que tamén xoga e non temos por que ir nos outros concellos a xogar, porque temos un concello onde se pode instalar e onde se debe. E tamén ese campo que no seu día foi cerrado a metade, é unha pena que este así abandonado. Eu penso que tamén se debería cuidar un pouquiño máis e incluso contemplar ou saber se se podería facer algunha actividade na parte que toda non se pode. Díceme o Concello de Deportes que non. Pero, bueno, para min é unha pena que eso este así, desa maneira, e todo, como dicen xa en comisións, todo que continúe sendo melloras para Ribadavia e para o deporte e outras cousas, o noso voto sempre vai ser favorable. Grazas. Ben, boa tarde a todos e a todas. Pois ben, trátase dunha proposta necesaria e razoable, que ademais dá continuidade á mellora das infraestructuras deportivas, que repercute, polo tanto, no benestar dos veciños e veciñas, e tamén a súa saúde. O punto número 1 do acordo pois pide que se continue coa rehabilitación das pistas, que se amosan un deterioro e dificultades no uso das mesmas, pois hai que rehabilitar estas pistas e garantir que sexa un espacio seguro e funcional. As instalacións públicas non poden abandonarse logo de ser construídas. A petición da pista de pádel é un deporte que está en auxe neste momento, e agora no Concello de Ribadavia non hai ningunha pista de pádel, o que obriga aos veciños e veciñas a ter que desplazarse a outras, eu entendo que cidades xa, porque non creo que en ningunha vila da comarca xa pista de pádel, non o sei. Bueno, polo que vemos necesario que se habiliten, xa que temos un entorno pois
que é moi fácil de leválo a cabo e de habilitar unhas pistas de pádel. No punto número 3 inclúe o pecho de seguridade do campo de fútbol que está clausurado para evitar riscos indebidos e, bueno, polo tanto, debe facerse cumplir. Como decimos, o Grupo Socialista vemos que é unha proposta necesaria e razoable e o noso voto vai a ser favorable. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Gracias. Boas tardes a todos. Moi brevemente, nos imos tamén votar a favor. É dicir, bueno, como fai un rato criticousenos porque invertíamos demasiado nos servicios deportivos e bueno, realmente está dentro da nosa planificación desde fai tempo. De feito, creo que o Servicio de Deportes se leva un tempo traballando na mellora deses complexo e de novas incorporacións e, polo tanto, non tendría sentido que votáramos a favor con o noso voto, que votáramos en contra. Polo tanto, o noso voto vai ser a favor, nada máis. Grazas. Quenda de peche para Ribeiro en Común, porque entendo que non hai máis palabras. Sí, grazas. Bueno, como sempre dicimos, coas mocións de Ribeiro en Común, que moitas saen aprobadas porque teñen tono e proposta e espírito constructivo, o importante non é que serán aprobadas, sino que se leven a cabo. Sobre todo, que haxa intención de leválas a cabo, porque a veces sabemos que a labor de goberno non sempre acompaña. Pero polo menos que haxa esa intención e que se demostre que hubo esa intención. E un único matiz, e eu teño que dicir a portavoz do goberno, Mariluz, eu non sei se está na vosa planificación, como acabas de afirmar. O que si teño claro é que na do teu alcalde, cando estaba na Diputación e nós no goberno, non estaba. Porque isto foi trasladado e acertas nunha cousa e concordo. E é bo decilo, non é unha idea de Ribeiro en Común, nin de ningún grupo. É un informe e son proxectos do Servicio de Deportes, dos funcionarios en todo caso, que os políticos pasamos, pero temos en Ribadavia normalmente moi bons funcionarios. Non todos, así, pero moitos sí. E estes proxectos de deportes foron trasladados á Xunta, gobernada polo PP, e a Diputación, na que o alcalde actual estaba de vicepresidente, e non apoiou tampouco, ou apoiou esa Diputación en Boborás, por exemplo, e en outros concellos que tampouco fai falta facer ahora comparacións, pero digo no noso mandato Boborás se fixeron. Non sei canta poboación terá Boborás, me imagino que 2000 ficticios, reais moito menos, e digo censo seguramente teña 1000 e algo, 2000, pero creo que Ribadavia, e non é unha cuestión de censo, é unha cuestión de referencialidade comarcal, que na comarca, como aquí se dixo, hai poucos, hai que ir a Melón, a Cortegada ou a Cañiza, que xa non son comarca, e bueno, ou a Carballiño ou a Boborás, pero creo que Ribadavia xe o merece. Entonces, o decía nas comisións, e o reitero, agradecer o voto a favor, pero sempre decimos unha cousa, é dicir, nos en Ribeiro en Común traémolo para que se faga, e se o fai, quen o vai, por así decilo, levar os parabéns da veciñanza vai a ser o goberno, como é normal, co cal agardo que, polo menos, como dixen, o esforzo voso por facelo sea real, máis alá de si se fai ou non. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto 7º, moción de Ribeiro en Común para que o Concello arranxe a Capela de Sanxés e aprobe o seu plan director obrigatorio. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 19 de xuño de 2025, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia solicite á Deputación que inclúa Sanxés no convenio aprobado co Obispado para o arranxo de 9 igrexas, que se arranxe o antes posible por parte do Concello ao seu adro, que o Concello comece a realización do plan director de Sanxés como paso previo á rehabilitación e mellora do seu entorno. Sometí a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común e PSOE, resérvase para pleno PP e Bloque Nacionalista Galego. Ben, grazas. A idea desta moción xa leva vido a pleno nesta legislatura desde que o Partido Popular en campaña electoral anunciou que iba a arranxar todo o entorno de Sanxés. Creo que todas e todos o recordades, non? Cunha infografía un pouco improvisada, pero coa firmeza de que o iba a facer.
omitindo evidentemente que é unha labor tediosa e lenta, entre elas porque ao anterior goberno a Xunta de Galicia, a Delegación de Patrimonio, que lidera, se mal non recordo, a alcaldesa do PP de Bande, aquí todos son compatibilizar cargos, pois evidentemente sinalou a necesidade ao goberno anterior para realizar a mellora da zona de Sansés e a zona da aldea de Francelos era necesario elaborar e aprobar en pleno un plan especial, plan director de Sansés. Bueno, o digo porque un plan director ou un plan especial non se fai en un mes nin en dous. En 2 anos sí, en 2 anos sí. E 2 anos é xusto o que pasou, o tempo que pasou desde que o PP o prometeu en campaña e o PP evidentemente nin empezou, nin adxudicou, nin tan siquera nesa partida de proxectos adxudicou, que eu saiba, que me corrixan se é así, un plan director para realizar a mellora de Sansés. Falábamos antes de que si hai, entendo, hai unha partida para facer proxectos, creo que insuficiente, creo que incluso xa habría que facer unha modificación se se quisera facer en 2025 e en última instancia creo que sería pertinente facela. Estamos vendo como se fai modificacións para facer outro tipo, sei que é con subvención, outro tipo de plans de proxectos e proxectos arquitectónicos e creo que, sin lugar a dudas, o plan director de Sansés sería necesario por parte do goberno e agardo que así sea. E por eso traemos a pleno fundamentalmente, que eu creo que é onde hai que traer este tipo de cousas, porque ao fin e ao cabo os feitos van poñendo a cada un no seu sitio e as promesas electorais pois son como un Guadiana que ven cada 4 anos. Agardemos que en todo caso no que queda a legislatura se faga algo ao respecto e o mellor en 2027 sexa unha promesa, pero unha promesa máis tangible, polo menos con un plan director elaborado. Porque a realidade evidentemente xa non chega en 2 anos mentras o elaboras, adxudicas e contemplas a realidade. En todo caso, o importante é ir facendo o camiño pouco a pouco. E unha segunda parte da moción ten que ver un pouco máis xa coa actualidade e aproveitando que a Deputación anunciaba que vai invertir, fixe un convenio co Obispado na mellora de algúns edificios religiosos e monumentos medievais, nos entendíamos tamén que era unha boa ocasión para que se sumara Sansés, que é a única prerrománica da comarca, das 3 ou 4 que debe haber na provincia. Entonces, bueno, creemos que a provincia e a Deputación que vicepreside o alcalde de Ribadavia, como mencionábamos no anterior punto, non ten excusa o alcalde para non facer valer o seu voto en xunta de goberno e que se inclúa ou ben neste convenio ou ben unha partida para arranxar o teito. E quero facer especial mención, señor alcalde, a resposta que vostede deu en prensa con esa alegría e, se me permite, con un tono de cinismo importante dicindo que por que non o arreglaron outros, e que o anterior goberno non se caiu o teito, porque o temos que arreglar se non se caiu. Vostede tampouco fixo ninguna petición de que se mellorara Sansés porque estaba en mal estado, ou vostede era futurista se o hubiera feito, que non é o caso. Entonces, ese cinismo de falar da oposición do anterior goberno cando non ten unha auténtica xustificación para non apoiar desde a Diputación o arranxo de Sansés, eu creo que, insisto, é vostede alcalde, ten goberno amigo na Diputación, ten goberno amigo na Xunta, en Patrimonio, na Consellería de Cultura, coa que tanto presuma que se leva ben. Creo, señor alcalde, que non é moi elegante pola súa parte finxir que é casi responsabilidade do anterior goberno que se cae porque non arranxamos antes. É que antes non había que arranxar porque non había ningún informe que dixera que estuvera en mal estado, a non ser que houbera alguén futurista. E adiviño, insisto. En todo caso, déixese de excusas, o digo de maneira vehemente pero constructiva, e creo que vostede non ten excusas. Os que ao mellor non teñamos gobernos amigos e que nos atopábamos portas pechadas porque o PP entende a política de que só hai inversións se están os meus,
un uso patrimonialista das institucións e que roza evidentemente a prevaricación e que desde logo ético non é. Entonces, agora que non se acabaron as excusas, bueno, eu agardo que as inversións reais, non o de repetir e facerse a foto co Conselleiro de Cultura de que hai un convenio e se firma un convenio de 60.000 euros como se fora algo novidoso e algo que vostede logra, cando é o convenio dos últimos máis de 10 anos, bastantes máis. Quero dicir, eso, bueno, é unha mala maneira desde o noso punto de vista de facer política. É unha verdade a medias que sempre lle achacamos, señor alcalde, que vostede usa en demasiado, e eu creo que neste momento podía usalo na anterior fase. Bueno, é o xogo político, nós tamén a xogábamos moitas veces de forma vehemente outras bazas, e non nos temos por que levar mal, porque este é o xogo político. Pero ahora ben, as excusas se van acabando neste sentido. Señor alcalde, empece a buscar solucións a certas cousas que non funcionan neste concello. E está ben, as inversións que van a vir, algunhas van a vir, xa nos vamos a falar, sempre que obedezcan as necesidades que nos diagnosticamos como necesarias, vámolas a valorar positivamente, porque creo que esa tamén é unha labor honesta que debe fazer a oposición. Pero desde logo non é de recibo que se empece con excusas cando a solución, señor alcalde, está na súa mão, e agardo que así sexa. Sen máis, moitas gracias. Gracias. Ben, pois nós desde o BNG nos parece unha moción que está ben, o sea, que vamos a apoiar. Hai que pensar que todo o mundo fala de turismo en Ribadavia, temos unha zona magnífica, preciosa, temos en Sanxés unha xoia arquitectónica que non hai en toda a provincia de Ourense, e é de pena ver que non se cuida, que desde o Concello non se poñen os medios necesarios para agardar algo que é tan único. É único, eu digo na provincia, pero quizás en Galicia, esta pequena construción de máis de 1000 anos, que aí está unha beleza estupenda. Entón, por un lado, queremos promocionar o turismo de calidade, turismo que veña a apreciar a nosa arquitectura, o noso patrimonio, a nosa historia, e por outro lado, pois a deixamos nun estado de abandono que é moi triste. Por lo tanto, a mí me gustaría convencer ao grupo do goberno de que sí voten a favor desta moción que nos parece moi acadada, e sobre todo, pois sí, sabendo que a Diputación está destinando fondos para un número de iglesias. Evidentemente non hai fondos para todas as iglesias románicas ou prerrománicas que nos temos, pero intentemos darlle unha solución e un arranxo a esta xoia única que temos aquí no Ribeiro. Moitas gracias, vamos a votar que sí. Ben, pois compartimos a preocupación polo estado da capela de Sanxés de Francelos e o seu entorno, así como a necesidade de actuación co compromiso do patrimonio. Trátase dunha capela que forma parte do patrimonio e leva consigo pois unha cuestión non só estética ou religiosa, sino tamén cultural, patrimonial e como diverta turística. O deterioro ao largo do tempo é evidente e non podemos mirar a outro lado. Como di a moción, a Deputación puxo en marcha un convenio co Bispado para actuar sobre 9 iglesias na provincia, que Sanxés quede fora pois é un erro que se debe corrixir. Dende o Partido Socialista solicitamos que se inclúa e que non quede no olvido e se faga a petición por parte deste alcalde e vicepresidente da Diputación a mesma Deputación de Ourense. Falando do plan director, é un requisito imprescindible, unha exixencia legal da Administración de Patrimonio, e sen el non se poderá intervir no entorno de Sanxés con garantías. Para o Grupo Socialista a moción é razoable, pois é realista e responde a unha necesidade obxectiva que pon o foco en mellorar e preservar o patrimonio. O noso voto vai a ser favorable. Grazas, que para o Grupo Popular. Sí, gracias. Como ben apuntou Brais,
xa iba no noso programa electoral unha intervención nese entorno, que, bueno, xa non nos tes que convencer de votar a favor, que, bueno, imos votar a favor, non podría ser de outra maneira, sempre cando eso semos apuntouse aquí xa, non, a delicadeza de intervir nun elemento como a Capilla de San Xés, co que non se fai nin, bueno, en pouco tempo, porque hai uns pasos previos, e nada, e en eso estamos, entonces, pues, nada, imos votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Entendo que de peche non queren asuntar, vamos votar todos a favor. Quenda para... Ben, bueno, reitero o dito na anterior moción. Primeiro agradecer que se vote a favor e sobre todo que haxa intención de levala a cabo. O digo porque, Mariluz, unha vez máis che teño que contestar con tono cordial, pero tamén claro, eu xa sei que non vos teño que convencer. De feito, a pretensión desta moción non é convencervos. Perdona. Bueno, non creo que tampouco sea a labor dela convencerte. Creo que estamos os 13 concelleiros e concelleiras máis que convencidos. Trátase de os que tedes labor de goberno e non vos vades a topar portas pechadas e vetos e boicots que nos atopamos outros por parte das administracións superiores, Deputación e Xunta, ou quero creer que eso non o vades a topar, o fagades. Porque se non o facedes, insisto, por iso antes mencionaba o alcalde que non tedes excusa. E cando digo excusa é coartada ou un argumento creíble, é o que quero decir. En todo caso, podedes intentalo, e se o intentades, se vos lo negan, bueno, pois nós, polo menos, vos vamos a apoiar se demostrades que o demandades. O temos claro. Pero dá a sensación moitas veces, e non digo que sea o voso caso, nin este en concreto, pero dá a sensación moitas veces que preferides levarvos ben e ter unha relación cordial, quizás sumisa cos vosos superiores no Partido Popular e non defender os intereses de Ribadavia. Non digo neste caso concreto, digo en outros que sí se ten dada esta disyuntiva. En todo caso, creo que é importante, como digo, que se leva a cabo porque non hai excusa para a Diputación que arranxe unhas igrexas e non outras, prerrománicas debe haber na provincia 3, Bande, Celanova e Francelos e algunha máis, San Pedro de Rocas, pero a de Francelos é peculiar, os elementos, os poucos elementos que ten son peculiares porque incluso entre os especialistas hai debate ao respecto de se é visigoda, de influencia visigoda ou de arte asturiano. En todo caso, é o suficientemente importante na historia do arte para que basta con ser veciño de Francelos, e aquí estamos uns cuantos, vemos no verao, sobre todo diariamente, turistas preguntando onde está San Xés. Ese é outro que o temos traído varios grupos fai tempo, pero que non viña de máis, non só arranxalo, sino que nese arranxo espero que se contemple tamén unha sinalización, porque un pouco laberíntico, francamente, chegará a San Xés. Entón, nada, agardo que non só se vota a favor, sino que se intente, sabedes que somos flexibles, tamén na oposición, moitas veces con intentar e demostrar que se intentou facer cousas, a veces chega, pero por agora non se intentou tan siquiera. Grazas. Moitas grazas, pasamos a votación, votos a favor, queda aprobada por unanimidade, grazas. Pasamos ao punto 8º, que é moción do BNG para que se inicie o proceso de declaración de estado ruinoso e posterior poxa pública das edificacións que cumpran os requisitos legais. Señor secretario, A Comisión Especial de Contas en sesión da 19 de xuño de 2025 adoptou o seguinte ditame: solicitar a través da Consellería de Urbanismo a inventarización de todas as edificacións e solares que se atopen a día de hoxe en estado ruinoso no noso Concello, creando así un registro conforme a lei, podendo este mesmo organismo tramitar esta categorización, localizar as actuais propietarios dos inmóveis inventariados e solicitar as obras precisas para sair deste registro, perdendo este xeito a vivenda a condición de estado ruinoso ou ruína.
No caso de que pasado o tempo establecido e cumpridos todos os trámites dos propietarios non respondan ou leven a cabo as reformas precisas, proceder coa posa pública de ditos bens de acordo con legalmente exposto na propia lei, tratando este xeito de mellorar tanto os espazos públicos como a seguridade dos veciños. Sometí a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG, resérvanse para pleno PSOE, Ribeiro en Común e Partido Popular. Moitas gracias. Ben, nos trouxemos esta moción porque nos parece un tema super importante para Ribadavia. Intentar dar solución a un problema que é o número de edificios ruinosos que existen no Concello. Edificios que en algúns casos son un perigo de que caigan, de que se incendien, de que se convirtan en criadeiros de ratas e cucarachas. É un peligro para a saúde, é un peligro para a seguridade das persoas, para rapaces que anden xogando por aí. E tamén, que non está aquí escrito na moción, pero que quero mencionar agora, a imaxen que dá, porque queremos promocionar a Ribadavia como un sitio ben bonito, como é un espacio para vivir, un espacio para vir, para disfrutar, para pasar tempo aquí e disfrutar do moito que temos que ofrecer, pero que despois, cando ves por a carretera e ves o estado de como están en algúns dos edificios, sería necesario que de alguna maneira intentemos darlle solución a isto. Entonces, como indica a lei do solo, os propietarios están obligados a manter os edificios en mínimo de condicións, e os concellos poden dictar ordes de execución, ou decirlle aos propietarios que teñen que arreglar a casa, esa viga que vai cair, esas tellas que están a rastro ou que están a punto de cair, ou o que sea, e que tamén poden crear un rexistro no que se incluyan os solares e as construcións que están en ruína, nas que non se realizarán as obrigas solicitadas de rehabilitación. Isto todo está contemplado na lei do solo, polo tanto nos presentamos esta moción para solicitar, tratar de que empezar a darlle solución a este problema. É un problema complexo e que evidentemente requiere tempo e recursos para poderlo levar a cabo, pero queremos solicitar primeiramente que sepamos cantas casas están en estado ruinoso no Concello. Non falo do casco histórico solo, nin de Ribadavia solo, porque o Concello hai moitas casas así en todas as parroquias que temos, que se faga un inventariado primeiramente para saber cal é a dimensión do problema, que se localicen os propietarios e se lles solicite que procedan aos arranxos que marca a lei con respecto á seguridade e salubridade, e en caso de que non se topan os propietarios ou non o poden facer ou non queren, pois que se proceda á poxa pública. Teño entendido que isto o Concello de Ribadavia xa está facendo. Me gustaría en este momento solicitar o máximo de transparencia e de difusión cando hai edificios que van a estar postos en poxa, que a xente o sepa, porque hai veciños que non se enteran ou se enteran cando xa foi vendida, que facer un esforzo para que realmente a xente se entere de que un solar ou unha edificación está en subasta, e que continuemos en esa dirección de intentar mellorar o estado das nosas rúas, das nosas parroquias e das nosas calles, nos casos en que están efectivamente en un estado catastrófico. Moitas gracias. Ben, grazas. Bueno, nós temos opinión encontrada con esta moción, ainda que estamos a favor e vamos a votar a favor, porque creo que é necesaria, e me parece ben que o BNG traiga, porque é justamente necesaria, pero nos gustaría facer matices. En primeiro lugar, votamos en falta na moción, entendo a intención da moción e non é unha crítica en absoluto, pero sí
nos botamos en falta que non se mencione os locais, os inmobles do Concello, que son parte importante do problema. De feito, quizás dos peores que hai, xunto con dous que despois comentarei. Pero, bueno, eso evidentemente non lle fai sombra a moción, que está perfecta. Segundo, concordo con Berta absolutamente respecto ao tema das subastas, totalmente. Creo que o que sucedeu fai pouco e está sucedendo, eso non é de recibo, en absoluto. Do cal, supoño que todos os grupos abordaremos a cuestión cando toque. Pero creo, e me sumo a túa petición, a fixen no seu día cando houve esa outra, o que pasa co prezo, falo da Rúa Oliveira, que tamén houve unha subasta pública, bueno, o prezo era o que era e evidentemente quedou baleira. Pero xa o dixen no seu día que eu tampouco me enterei cando foi esa subasta e me sumo o que ti comentabas, máis se cabe polo que todos sabemos que hai detrás, verdad? Que despois creo que vai a tocar abordar. Entón, me sumo a petición do bloque, votaremos a favor, pero nós, desde logo, facemos especial fincapé en que o Concello ten que empezar. Está ben que se manden cartas, pero imagina a cara de algún veciño cando ves a carta do Concello pedíndolle que arregle ben a súa propiedade cando o Concello non fai o propio coas súas. Co cal, eu creo que o Goberno, na medida de que o Concello como administración está cumplindo a norma e está mandando esas cartas, creo que o Goberno ten que predicar co exemplo nos seus inmobles. E nos o dixemos, ou seguimos reivindicando, o PP cando nos as pusemos a dispor dos cidadáns para que arranxaran, froito do cal se vai gracias ao esforzo importante dun veciño, se está facendo e se está acabando un hotel no barrio xudío, o primeiro hotel dentro do barrio, máis alá de que na zona bella hai outros, pero no propio barrio xudío non hai, este vai a ser o primeiro. O Partido Popular e o actual alcalde, cando estaba na oposición, dixo en prensa que estábamos mal vendendo os solares. A realidade é que nós os mal vendíamos e se vai a facer un hotel, e a realidade é que os inmobles municipais son dos peores que hai no casco histórico. Sumaríame a outro que creo que habería que facelo, e me consta que hai un veciño interesado. Non teño ningún tipo de amizade con ese veciño, pero me parece xusto que así se faga, e é na rúa Porta Nova de arriba, vale? Hai un veciño que está comprando varios inmobles e xusto lle queda un, e é dos máis perigosos que temos, dos máis perigosos, rúa Porta Nova de arriba. Hai outro que xa mencionei con vontade constructiva ao lado da que comprou a Xunta, tamén en rúa Porta Nova de arriba, que está en bo estado, digo, de non caírse, pero creo que se podría abrir expediente de dominio ou adquirila facilmente ao lado da que comprou a Xunta. E tampouco se fixo. Entonces, creo que ao Goberno lle falta vontade. Lle sobra, non lle sobra, pero creo que afonda demasiado e dedica demasiado tempo á propaganda, ás grandes notas de prensa, de presumir dun casco histórico e facerse moitas fotos nel, pero de mirar e poñer poucas solucións en riba da mesa ao respecto. Entonces, eu creo que todo isto denota falta de realidade, de xestión e de goberno por parte do Concello. En todo caso, e para rematar, un ápice de optimismo. A pesar de estes puntos negros que si existen e que se foron degradando con este goberno do Partido Popular, hai que decirlo, é importante relativizar e contextualizar, non? Respecto a outras vilas do tamaño e da importancia da zona monumental de Ribadavia, xa non me quero ir ao extremo de Betanzos, que está a punto, se xa non foi intervida pola Xunta, eso é un auténtico caos no casco histórico de Betanzos. Está en perigo de derrube a metade do casco histórico. Non me vou a eses extremos, pero respecto a outras vilas da nosa categoría ou da importancia da nosa zona monumental, Ribadavia, o seu estado de conservación, salvando eses puntos negros que, insisto, apoiando a vosa moción, non está tan mal como outras vilas, isto é así.
isto é, creo que hai que poñelo en valor, e é a labor de moitos veciños que foron facendo conservación pouco a pouco, cuidando, que tamén aínda vive pouca xente, pero aínda vive moita máis xente que outros cascos históricos, e tamén hai que decilo, e hai que decilo, tamén gracias á aventura de tolos que invirten a veces o diñeiro que non teñen para restaurar e rehabilitar no casco histórico. Sen máis, moitas gracias. Bueno, nos xa dixemos que a moción nos parecía ben, que é unha moción que está ben argumentada, ben fundamentada e que pode ser obxecto de a súa aprobación, por suposto. De todas formas, como dixemos nas comisións, estes procedementos se están aplicando dende xa fai tempo. Gracias a este tipo de cousas, por poñer un exemplo, unha recuperación que creo que vai ser importante para o desenrolo da nosa vila, como pode ser, por exemplo, a Granxa do Outeiro. Non é por facerlle publicidade a nadie, pero é verdade que se aplicou algunha cuestión relacionada ou similar ao que estamos a falar. E con outro tipo de inmobles tamén se ten feito por parte deste Concello, polo tanto nos parece que ao mellor o que hai que facer é aplicala con máis ímpetu, se cabe, facelo en máis inmobles, pero bueno, xa sabemos tamén que non é unha cuestión sinxela, é unha cuestión complicada e que non moitos concellos, hai que decirlo, se atreven a facer. Eso tamén é verdade. Hai concellos que, claro, son situacións delicadas, complicadas e que afectan a veciños. Pero, bueno, nesto hai que decir que, xa digo, non é de agora, xa se aplicou anteriormente, se sigue aplicando por parte deste goberno. Sí que xa o dixemos tamén en comisións, para evitar suspicacias non estaría mal que se dese máis publicidade que aquela que legalmente se ten que dar, xa explicamos o porqué. Entonces, creo que eso se pode facer, como apuntou Berta, de que se lle pode dar a máxima transparencia posible para que opten cantos máis veciños posibles. Outra cousa que é tamén importante, ou nós creemos que pode ser importante, é que xusto nesa transparencia pode significar que ao millor pois os propios veciños nos fagan chegar a nós pois cuestións relativas con inmobles que a veces nós tamén descoñecemos ou con xentes que ao millor descoñecemos. En este sentido, outro día preguntei por descoñecemento, non por outra cousa. Creo que non estaría mal, xa sei que é unha cuestión que se tería que abordar, que se tería que debatir máis profundamente, pero outro día cando falábamos de que claro, preguntamos cando se fai unha puxa deste tipo e sale por uns cartos, e evidentemente eses cartos para quen son? Non, preguntaba ao secretario porque, xa digo, descoñecía, ese procedimento non o tiña controlado. Entonces o secretario me dixo, neste caso, que revertían na familia ou nas persoas que se podían atopar. A mí me parece injusto de todo, xa o dixen tamén, o sigo dicindo. Por que? Porque iniciamos procedimentos en los que non aparece ni Dios, falando claro, e despois, claro, cando vendemos, aparecen. Entonces, non me parece nin xusto, aínda que sexa a lei, evidentemente já hai que cumplila. Pero, o que si digo é que non estaría mal pegarlle unha pensada, porque pode surdir, ou será obxecto de algún, probablemente, aínda que cando hai cartos por medio sempre aparece un primo dun primo dun primo, pero se eses cartos non aparece ninguén, supoño que quedan no Concello depositados, non, Fran? E se poden emplear en
outro tipo de cuestións. E o que diría, que non estaría mal, porque claro, poderíamos debatir ou poderíamos falar de onde emplealos, pero a millor non estaría mal que se esas circunstancias se dan, os pudésemos, que sí que temos a capacidade xurídica de facelo, de o millor paliar o déficit, por exemplo, que temos moitas veces na residencia asilo, porque xa sabemos todos o que acontece, que cada ano nos atopamos cun problema, e cada día son menos as persoas que deixan a súa donación como pasaba anteriormente. Entón, sería unha fórmula que poderíamos, ao mellor, entre todos, buscarlle un acomodo legal, e o deixo aí como iniciativa, porque xa digo, me parece injusto, xa digo, aínda que teñamos que cumprir a lei, pero teríamos que, ao mellor, buscar un mecanismo para que os jetas que non arreglan as casas, que non veñan despois a beneficiarse do traballo que fai o Concello, e de alguna forma buscar, se non pode ser todo, non sei, Fran, se iso é así ou non, non é cuestión hora de debatir, pero digo que se estudie tamén impoñerlle unha serie de cargas a esas persoas que o Concello tamén non sexa o gran perxudicado. Quero dicir, todo o traballo que facedes e todo o traballo que fai o Concello, despois que non quede para eses veciños, porque ao final é moi fácil, non? Entón, eu creo que eso é algo que podemos analizar, pero a moción en sí mesma nos parece ben, e nos parece, xa digo, que este Concello o aborda valientemente, aínda que si tamén é verdad que podía ser o que dice Brais, facer un pouco extensivo a que os locales ou as viviendas que ten o Concello, como vemos que non temos capacidade, aínda que vamos ver eses proxectos que a priori parecen ben, si de verdad funcionan, outra vez, porque xa sabemos que moitas veces quedan desiertos e demais, digo os que impulsa a Xunta, pero se non somos capaces, pois tamén o que demos exemplo desde o Concello, porque non foi tan mal, vamos a ter a sorte de abrir un local que fai moita falta neste Concello gracias a iniciativas deso, me refiro ao hotel, que creo que é bo. E, polo tanto, pois nada, deixar esas reflexións encima da mesa, e esta moción a vamos a aprobar. Moitas grazas, quenda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Moi brevemente. A ver, obviamente non estamos de acordo que a problemática, de feito, bueno, apuntou no Nacho, xa se ven feito desde, se non me falla a memoria, desde o ano 2020, efectivamente, o primer caso que recordo foi o da Granxa de Outeiro, porque obviamente empeza a ser unha problemática non só no casco, sino en todos os povos de Ribadavia o abandono de casas. Que pasa? Que, como ben sabe Maite tamén, o procedimento que seguimos é outro, que é o que se levou a cabo, é dicir, non, porque, bueno, entendemos que é máis administrativamente menos complexo ou menos largo, aínda que é un tedioso, é dicir, e xa non digamos o que pedides de facer un inventario e todo. É dicir, entón, tendo en contexto, nos imos a votar a favor porque a filosofía coincidimos plenamente na necesidade de abordar este problema, pero tendo en conta que, bueno, que vamos, digamos, o noso ritmo dependendo dos disponibilidade, sobre todo de os traballadores do Concello, porque tanto unha cousa como a outra requerirá de moita man de obra. Entón, basicamente o que se fai é, bueno, sí, porque, a ver, non é só unha, son persoas que normalmente xa fan outras cousas, e, bueno, en este caso a verdade é que hai que agradecerlle a Fran a implicación que ten este proxecto, porque, como apuntou Nacho, non sei, en outros concellos ao mellor non cho farían, e a verdade é que eu quero agradecer no nome non só a Fran, porque aí a implicación que presentou é de darlle as gracias. E nada, imos a votar a favor porque, bueno, xa expliquei iso, vale? Ainda que non é exactamente o que facemos, pero entendemos que o obxectivo que é o mismo, que é intentar resolver os problemas que se vayan presentando nesta índole. Nada máis. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o BNG. Ben, pois entonces eu agradecer a intención de votar a favor desta moción. Tomo boa nota de todo o que se dixo, os comentarios que se fan, e finalmente só quería recalcar que non estamos falando só de grandes monumentos monumentos moi importantes, sino simplemente de casas, casiñas pequenas.
en Sampaio hai toda unha rúa que é unha maravilla, preciosa esa rúa, pero efectivamente un perigo andar por ela. Digo Sampaio, en Francelos hai algunhas, en a Franquerán. Ese é o tipo de inventario. Cando decimos inventariado era eso, saber onde están, cantas hai, simplemente para ter unha dimensión do problema. Non require ter exactamente todas as toda a documentación con respecto a por que está en estado ruinoso e como e tal, pero simplemente saber cantas son e onde están. Tamén incluímos a parte de solares, porque en algúns casos son uns pequenos espacios que se poderían aproveitar para outra cousa. Entón, eu non creo que eso sea un traballo exhaustivísimo que non poida facer o Concello de Ribadavia, me parece a min, pero ben, nada máis, acabo aquí, a ver se vos vou facer cambiar de opinión. Moitas gracias. Moitas grazas. Ben, antes de pasar a votación, dicir que sobre esta cuestión, bueno, iso dixeron e vostedes saben porque son componentes desta corporación municipal. Aquí estáse facendo moito, como ben dicía eu, tamén o primeiro expediente que recordo foi o que se falaba antes do ano 2020 e dende aquela se teñen feito moitos expedientes desas características e se siguen a facer, e en ese sentido non é algo habitual, como sinalaba Nacho, e de feito moitos concellos da provincia se interesaron por saber que procedimento se está seguindo aquí. En ese sentido, creo que nos podemos considerar que o Concello de Ribadavia, grazas ao traballo dos seus funcionarios, en este caso do secretario, é un referente dentro da provincia a este nivel, porque está despertando moita curiosidade en outros concellos, e sei, non? Por qué? Porque chaman, e seguramente vostedes teñen algún concello que son da súa cor política e que probablemente, si yo comentan, teñen falado conmigo ou co Concello de Ribadavia para preguntar por este modelo de xestión que se está facendo aquí. O sea que a verdade é que, nese sentido, agradecer tanto o secretario como todos os funcionarios da casa, pero nomeadamente en este caso a Fran, o secretario, o traballo que está facendo sobre esta cuestión, porque é un problema complexo, pero que aquí en Ribadavia se lle está topando unha solución. Así que, bueno, como decía Mariluz, votaremos a favor. Vamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Grazas. E pasamos ao punto 9, que é moción do Bloque Nacionalista Galego a prol da declaración da MIT como ben de interese cultural. Señor secretario. A Comisión Especial de Cultura e Deporte, en sesión de 19 de xuño de 2025, adoptou o seguinte ditame. O Concello de Ribadavia desenvolverá as actuacións oportunas para solicitar a declaración da Mostra Internacional de Teatro como ben de interés cultural no seu apartado de bens inmateriais. Sometí a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol negar, resérvase para pleno, PSOE, Ribeiro en Común e Partido Popular. Secretario, quen dá para negar? Bueno, pois sí, efectivamente, na Comisión de Cultura e Deportes, casi o remate, debían ser cerca das 11, pois presentamos esta moción. Bueno, quedoume así un pouco saber algunha opinión do grupo, porque nadie dixo nada ao respecto, todos se reservaron para o pleno nese momento, porque entendo que xa era un pouco tarde. Entonces, bueno, a nós parecenos importante esta moción, sobre todo pensamos que ten unha repercusión ou que tería unha repercusión moi importante para o que é a nosa Mostra Internacional de Teatro e tamén para Ribadavia, por suposto. Bueno, creo que saliu hoxe a noticia, aparte de que sei que se vai declarar ben de interese cultural, tamén a ofrenda ao apóstolo, me parece que saliu hoxe a noticia. Entonces digo, bueno, pois mira, nos pedimos que a nosa Mostra Internacional tamén sexa declarado ben de interese cultural no seu apartado de bens inmateriais. Bueno, decimos aí, argumentamos, claro, hai que argumentar por que nos parece que podería ser declarado. Pois, como xa dixen nas comisións, parecenos que por a súa singularidade a mostra xa ben o merece. Desde o seu inicio, pois, desde o seu inicio vinculada con a Brente, os seus posteriores evolución no tempo, digamos, tamén se pode decir por o seu contexto patrimonial, por o seu contexto dentro do sistema cultural galego. Tamén nos consideramos que hai actividades e patrimonio que non se pode patrimonio material que se pode considerar e catalogar como BIC sin necesidade
necesidade de estar sempre referíndonos a monumentos ou algo como que sempre decimos pensando nun ben de interese cultural. Tamén podemos facer referencia á combinación de elementos de diversos estilos que se presentan na MIT, os diversos escenarios nos que participa a MIT, que son para min uns dos mellores que coñezo por aquí, eu xa vou dicir de Galiza, do país, porque o Auditorio Rubén García, que tamén está dedicado a unha persona que contribuiu moitos anos a difusión e a repercusión que ten hoxe en día a MIT, é un escenario para min moi fermoso, donde calquera obra que se presenta para min é espectacular. Despois tamén temos escenarios fora de aí, como pode ser a Magdalena, a Praza, os satélites que se chaman, que tamén levan o teatro a moitos rincóns do noso concello, que eu penso que hai poucos concellos, tanto aquí como fora de Galicia, que fagan eso, ter uns escenarios tan diversos, tan variados. E despois todo o conxunto de xente que está implicada, xa non só relacionada co teatro, con xente que son críticos teatrais, personal técnico, pero senón que todo o tecido de voluntariado que ten a xente e que implica nas edicións a toda a Ribadavia, e penso que xa vos diredes outras cousas moito máis importantes, pero nos decidimos presentar esta moción simplemente con este acordo, que é o máis importante, e que despois que dentro do Concello efectivamente se desenvolva as actuacións oportunas para solicitar a súa declaración. Non sei como se recibirá por parte da Xunta, porque a veces si que dá a sensación de que a visión que ten a Xunta e a visión que temos outros grupos non coincidimos a veces no que é a cultura ampliamente dita, ou que a veces se pon incluso freo a cousas que se poidan sair do que se considera que é unha boa praxis de cultura. Entonces, nos, desde logo, por intentalo, non vai quedar. Agora gustaríame escoitar ao resto de grupos e incluso tamén ao grupo de goberno. Grazas. Ben, nos vamos a votar a favor, e creo que é unha iniciativa interesante, ou polo menos pode serlo, e creo que todo o que sea poñer foco en cuestións que son buques insignias do noso municipio e da nosa sociedade, creo que é acertado, co cal creo que non hai ningún argumento para votar en contra, e creo ademais que debería ter o apoio de todo o pleno, polo menos o noso vai notar. Outra cousa que Ribeiro en Común sexamos escépticos respecto á xestión ou á suposta xestión que poida facer o goberno ao respecto. E o digo, ese escepticismo non é en absoluto un prexuicio, sino que está avalado na experiencia, polo menos destes 2 anos, e a pouca querencia que se lle puxo por parte do goberno á mostra de teatro, e nomeadamente neste 2025, con todos os plazos retrasados, con notas, ao mencionei ao principio do pleno, con notas de prensa querendo finxir que hai novos convenios cando son os de sempre. Bueno, como dicía o alcalde na oposición, é un pouco trilerismo político, en definitiva, que eu non vou a reiterar, pero son un pouco escéptico respecto desa xestión. Pero se o goberno o tramita a vosa petición, eu creo que fará ben en facelo, e evidentemente terá o recoñecemento, igual que a proposta vai a ter o noso voto favorable. Grazas. Ben, pois o Partido Socialista imos expresar o noso apoio firme e claro á moción. A MIT leva máis de 40 anos enchendo Ribadavia de arte, de creación, de cultura, de participación cidadá.
é un evento emblemático, pioneiro, que forma parte pois da historia viva do noso Concello e do teatro tamén en Galicia. A ligazón con a Brente, co entorno do casco histórico, do castelo, das parroquias, pois son inseparables, ao igual que o valor simbólico identitario para a veciñanza. A mostra a MIT para o Partido Socialista non só é un festival, é un proxecto comunitario, educativo e social no que participan, como ben comentou Maite na moción, voluntarios, colectivos locais, profesionais especializados de teatro de prestixio internacional e milleiros de persoas que cada ano converten a Ribadavia nun referente cultural. Non cabe outra forma que apoiar a declaración de Vic e protexer e recoñecer o modelo de cultura viva e arraigada ao territorio e xeradora de futuro, e para o Partido Socialista a MIT reúne os requisitos e os méritos máis que suficientes para ser declarada Vic. É un orgullo colectivo que debemos e queremos preservar. O noso voto non pode ser máis que favorable. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Popular? Gracias. Pois, a priori, nos parecenos unha boa idea. Entonces, vimos votar a favor. Informarémonos antes de os requisitos ou, inconvenientes que poida ter, e se obviamente vemos que pode ser algo positivo para a mostra, pois iniciaremos polo menos os trámites. Nada máis, gracias. Grazas. Quen dá de peche para o BNG? Pois moi agradecida coa acollida que ten esta moción. Eu penso que sí que é moi importante a repercusión que vai ter para MIT e para Ribadavia. Creo que ben merecido o recoñecemento, si se consigue. Decía o compañeiro que é un pouco escéptico nas xestións que poidan facerse por parte do Grupo de Goberno. Eu confío e espero que se fagan e se pode chegar, efectivamente, porque igual nos din, por isto, non pode ser. Oxalá que non poñan impedimento, porque penso que como acaba de decir tamén moi ben a compañeira Noelia, penso que temos que estar ben orgullosos do que logramos conseguir, que xa chegamos a 41 edición, que somos un referente xa a nivel mundial, internacional, e penso que lle temos que dar valor ao noso e defendelo sempre. Entón, penso que é moi importante que se faga esta xestión e este recoñecemento, porque méritos hainos, e requisitos creo que tamén. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Evidentemente haberá unanimidade neste punto. Unha cuestión, xa que falamos desto, recordarlles que mañán ás 11:30 vamos a presentar a programación desta edición do ano 2025 na Necrópole do Castelo, vale? Recordarlle para que o teñan presente e acudan na medida das súas posibilidades. Pasamos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Grazas. E pasamos ao punto 10º, que é a aprobación do convenio coa Secretaría de Estado en materia de seguridade. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 19 de xuño de 2025, adoptou o seguinte dictamen: aprobar el convenio entre la Secretaría de Estado de Seguridad, Dirección General de la Guardia Civil y el Ayuntamiento de Ribadavia en materia de seguridad. Habilitar al alcalde para la suscripción de los documentos precisos. Sometido a votación, obtense o seguinte resultado: votos a pro el PP, resérvase pleno, PSOE, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego. Neste punto, pero unha cuestión de mero trámite, non de un convenio que existe para a colaboración entre Policía Local, Guardia Civil e demais, que se suscribe cada X tempo e simplemente renovalo. Ben, pois pasamos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Grazas. E agora, no punto 11, temos que introducir un punto por urxencia tamén relativo a outro dos convenios que se asina habitualmente co Ministerio do Interior, que é para o programa Biogen, que nos chegou tamén fora, cando xa estaba convocado o pleno e demais, e entonces, pois, eso, é o mesmo convenio que xa temos, o que pasa que hai que renovalo cada X tempo, e toca ahora renovalo. Entonces, señor secretario, lea os acordos primeiro, despois votamos a urxencia, non? Para incorporalo, e votamos sobre o asunto.
Aprobar el procedimiento operativo de coordinación y colaboración entre la Comandancia y la Guardia Civil de Ribadavia y el excelentísimo Ayuntamiento de Ribadavia para hacer el cumplimiento de las medidas judiciales de protección a la violencia de género. Aprobar el procedimiento operativo para garantizar el cumplimiento de las medidas judiciales de protección a las víctimas de violencia de género, actuando la policía local en funciones de policía judicial. Habilitar al alcalde para la firma de la documentación necesaria a dichos efectos. Moitas grazas, señor secretario. Votamos primeiro a urxencia para incorporarlo á orde do día. Votos a favor. Queda aprobado. E agora, eu non sei se queren comentar algo, pero é o mesmo caso que antes. Si lles parece, votamos xa directamente o convenio. Votos a favor. Ben, queda aprobado por unanimidade tamén, grazas. E agora, si non sei se hai algunha moción de urxencia. Non, grazas. Pois pasamos ao punto 12, que é rogos e preguntas. Ten en primeiro lugar a palabra Ribeiro en Común. Nos vamos a fazer un único rogo, máis ben protesta, e o resto de rogos os trasladaremos por rexistro, según a normativa vixente. E o noso grupo quere fazer especial fincapé no maltrato e na falta de respeto institucional que hubo con todos os grupos, non só con Ribeiro en Común, sino con Bloque, PSOE e Ribeiro en Común, que tamén representamos os todos a unha parte considerable da cidadanía de Ribadavia, prohibíndonos participar, é dicir, non convocándonos a un acto institucional de recepción de autoridades no Concello. Creo que é esa cruzar todos os límites, señor alcalde, de verdade. É cruzar todos os límites. Eu defendo e creo que nos deberíamos ir todos xa deste pleno. En todo caso, é importante que haxa unidade por parte da oposición respecto a protestar dos abusos, señor alcalde, que vostede está cometendo. Insisto, ter maioría absoluta non é ter poder absoluto. Non sei se isto comparten o resto de membros da oposición e do pleno, pero na miña modesta opinión deberían compartilo. Insisto, nos vamos a manter a unidade de protestas cos demais compañeros da oposición, pero creo que temos que empezar a tomar cartas no asunto e non facer nin finxir normalidade nun maltrato institucional que se chega a pasar noutros tempos habría protestas por parte de todos os grupos. E quero facer fincapé especial. Señor alcalde, vostede non pode maltratar aos veciños desta maneira, aos representantes veciñais. Non pode. Inda que vostede teña maioría absoluta, nós tamén representamos a veciños. E é, desde logo, o noso rogo, o único que queremos facer, o fixemos en comisións, vostede non estaba, a excusa que deu a concelleira se agradece, pero non é real, botando balóns fora si foi culpa do xerente ou de... me dá igual. O alcalde e o presidente temporal rotativo da rede de xuderías e vostede, señor alcalde, e vostede foi a última autoridade, a máxima autoridade que decidiu non convocar a 5 concelleiros, que xa non sei se cantos somos, a 6 concelleiros. Eu creo que non se debería de repetir e, desde logo, creo que a oposición deberíamos xa decirlo firmemente e poñer punto e final a esta situación, porque, ademais, é que non é algo novo, é que xa aquí diferentes grupos, creo que todos, fomos reclamando un mellor trato, respeto a institución e respecto a que seamos convidados a este tipo de actos. Pero eu en 10 anos que levo aquí, en 10 anos que veña xente de fora de outros concellos, en 10 anos, insisto, e vin 3 alcaldes diferentes, 3 alcaldías, mellor dito, diferentes. Nunca houbo iso. E tuven diferencias con todas as alcaldías, pero o trato era outro, había un respeto institucional mellor. É certo, se pode argumentar que non había nunca maioría absoluta, pero que pasa? Que a maioría absoluta é unha caída de caretas. O que decía o señor alcalde na oposición, señor alcalde, xa non lle vale para esta realidade porque ten maioría absoluta. A maioría absoluta é temporal, pode durar unha legislatura ou varias, pero é temporal. A institución permanece e creo que, e o digo xa para rematar porque o rogo non dá para máis, pero creo que
os veciños que decidiron votar Bloque, PSOE e Reviron Común son igual de veciños e teñen o mesmo dereito a que os seus representantes estean en un acto institucional donde veñen concelleiros e alcaldes de outros municipios do Estado e sexamos como mínimo convocados. E de verdade, as excusas que se me poidan dar, este é un rogo, non é unha pregunta, non son creíbles, de verdade, non son creíbles. Grazas. Bueno, nós neste sentido tamén nos sumamos á protesta de Ribeiro en Común como BNG. A verdade é que teño probas, por así decirlo, de que en outras ocasións que se celebrou aquí esa reunión da rede de xuderías, a corporación foi respetada. En ese caso, realmente penso, non sei cando foi a última vez, non sei se foi no 2010 ou se houve outra despois, o grupo que estaba na oposición era o PP e foi invitado. E foi tamén invitado á recepción, á comida e todo o que houve. Se non nos invitan á comida tampouco nos importa, pero á recepción penso que teñamos que estar todos. Si, a calquera, por suposto. Despois, claro, nos justamente presentáramos unha moción sobre eso, que saliu rexeitada, no que se pedía que como presidente ou alcalde que pedira que se non houbera relacións co goberno ou co Estado de Israel, simplemente eso, non contra as actividades que fai a rede de xuderías, que as respetamos, etcétera. Entonces nos sumamos a Ribeiro en Común, pedimos o mesmo respecto. Despois teño algunhas rogos ou preguntas, non sei onde o queren encadrar, porque a veces fago cousas que non sei se son rogos ou preguntas. A ver, hai moita protesta de novo porque chegou o segundo recibo do segundo trimestre da auga, vale? Entón, a moita xente que está preguntando na oficina se lle di que se subiu un 15%. Un 15%, a min sáleme casi un 50%, na maioría dos recibos, un 50%, Entón, os meses de maior consumo están empezando, porque fai calor, por diversas razóns. Entón, por iso digo, non se vai facer nada con isto, non se informou a xente, non se está aclarando, non sei se siga habendo moitas protestas, pero bueno, eu creo que había que darlle unha volta. Despois, que máis teño para preguntar? Olvidouseme de preguntar nas comisións de cultura da ubicación do mural de Castelao, que comentáramos que podía ser en frente no muro do pabillón. Eu xa digo que se non hai outra zona que nos parece ben, ou senón tamén estamos abertos a que calquera grupo do goberno ou da oposición, tanto Ribeiro Común como PSOE, que digan, porque nos gustaría que realmente se fixera. Non sei se a miña compañeira ten alguna rogo ou pregunta que facer. Eu, por a miña parte, hoxe xa non quero facer nada máis. Si podo añadir, eu quería facer un rogo con respecto á retirada de basuras de gran tamaño, tipo lavadoras, neveras e tal, que aparecen por todas partes. Ahora hai unha aí xusto antes de meterse por debaixo da vía, como 6 ou 7. Volvemos ao mismo, queremos dar unha imaxe de un bonito concello, o que dá gusto vir. Bueno, pois dá gusto vir, e unha vez que estamos aquí nos gusta, pero é que é espantoso. Tamén como rogo que fagan un especial esforzo sobre as informacións sobre subvencións que se solicitan e subvencións que se reciben, porque despois nos enteramos aquí, sí, é porque vamos a cambiar aquí porque recibimos unha subvención de tal, e entonces para modificación de créditos para a compra do famoso tractor, dicen un tractor por 21.000 euros, eso é imposible, claro, porque nós só vamos a pagar o IVA, e só vamos a pagar o IVA
porque vai haber a subvención. Este tipo de información eu penso que é importante que a teñamos os concelleiros, sobre todo que a teñan os veciños, que sepan que se piden cartos para facer cousas, que se reciben cartos para facer cousas e depois que se pagan como rogo. E teño unha pregunta que me trasladou alguén a propósito da policía local, que parece que agora xa non poden compulsar documentos e antes sí. É algo que eu descoñecía e entonces non sei, vai de pregunta. Outro rogo con respecto a utilización dos fogos artificiais, debatido en numerosas ocasións, que dixemos que íbamos a intentar limitar o uso desos fogos artificiales tradicionales que fan un barullo espantoso. En San Juan, cando foi en San Juan, era doloroso. Eu estaba ali por onde a Fonte da Plata, perdón, San Antonio, dixen San Juan, error, pero é que era doloroso, e isto para min que son bastante insensible a este tipo de cousas, tendo a conta a miña experiencia. Para as persoas maiores, para os nenos, para os animales, é horrible, estamos facendo daño. Acordáramos neste concello limitar e empezar a cambiar, sabendo que hai moita xente que lle encanta o fuego, pero acordamos aquí intentar limitalo na medida do posible e ir pouco a pouco introducindo outras maneiras con menos sonido, con luces, etcétera, láseres e todo o que queiras que non fagan tanto daño. E unha vez máis, unha moción que foi aprobada neste concello que non se están a respetar, vos mesmo o aprobastes. Entonces, un rogo de que, por favor, se deixe de gastar tanto en esos fuegos tan dañinos e empecemos a buscar alternativas. Nada máis, moitas gracias. Vale, ben, pois nós tamén nos sumamos o Grupo Socialista a esta protesta de Ribeiro en Común por coherencia, porque levamos tempo dicindo que non hai respeto á corporación. Isto parece, cada vez que hai un evento en Ribadavia, un congreso do Partido Popular, Feira de Viño, vense xa mostra de teatro, en este caso que se fala da rede de xuderías, etc. Creo que o PSOE, nos anos que votou gobernando, nunca tuvo este trato á corporación. Non cabe outra que sumarnos a esta protesta. Entón, agora quería preguntarlle se pensan facer algunha limpeza de colectores, porque eu penso que levamos casi un ano sin facela, cando antes se facía en cada temporada, cada 6 meses, e agora o cheiro dos colectores co tema do calor, ademais de insalubre, pois é apestoso. Outra pregunta, se son conscientes dos tarifazos que están chegando aos veciños das facturas da auga. Outra pregunta, en comisión se nos decía que faltaban 2 facturas para mandarnos as contas da Feira do Viño do Ribeiro, que si se están, que se nos fagan chegar. Ti tes algo, Luís? Bueno, pechamos aquí a ronda de preguntas. Señor alcalde, o 14 de xuño se celebrou aquí o Rally de Ourense no tramo de Ribadavia, e dende a 9:30 hasta 5:30 da tarde está pechada a Rúa Vendaval e a Foz, coa advertencia de que se fixera antes as xestións oportunas e só se abriría o tramo para extrema necesidade, urgencia sanitaria ou de forza maior. Consta o señor alcalde de que había personas que querían atravesar nese horario dirección Arnoia a certo establecimento hosteleiro despois da ponte do río Miño e que exhibían un salvoconducto, permiso, autorización do alcalde da Arnoia? Constalle ese... Non teño constancia, o que si me consta é que ninguén pasou por ese tramo. Sí, pero algúns exhibían supostamente un documento. Descoñezo. Se o desconece, perfecto. Sin máis preguntas. Xa digo que si podo asegurar que non pasou ninguén. Non, xa sei. Eso que estaña con outro alcalde de permiso a atravesar aí. Non sei
non sei, descoñezo. E respecto a o das facturas de auga, evidentemente somos conscientes, pero nós tamén as recibimos, que somos veciños deste pueblo tamén, e vostedes saben que a modificación da ordenanza realizouse no pleno municipal. Entón, digo que a modificación da ordenanza realizouse neste pleno municipal. Entonces, é de todos os membros da corporación coñecido que se modificou a ordenanza de abastecemento e saneamento de auga. Entonces, eso é a resposta á pregunta. E respecto a nada, as facturas faremoslle chegar as facturas en cuanto estén. E a limpeza de colectores, houve unha limpeza ainda o mes pasado, pero en todo caso nos pediremos que volvan. Claro, se hai algún en concreto que díganolo. Sí, o mes pasado estivo o servizo de limpeza de contenedores da Deputación. Eso dicen, claro, pero... Pode ser que quedara algún, pode ser, por eso digo que se o mellor sabe de algún en concreto que pode ser que se lle pasara, pero estiveron o mes pasado, Vale, pois eu pediría que se revisen todos e que se pida un escrito, unha justificación, un registro á Diputación que non leva a cabo e que nos digan se limparon todos ou non, porque nos temos constancia de que non é así. Vale. Bueno, por rematada a orde do día, levantamos a sesión. Moitas grazas.